Bueno, pois moi boa tarde a todos e a todas. Vamos a dar, comeza a celebración das comisións que estaban fixadas para o día de hoxe, que están fixadas para o día de hoxe previas ao pleno do vindeiro venres. Comenzamos por orden que está a convocatoria. A primeira é a Comisión de Información, Comisión Informativa, perdón, de Administración Provincial, Transparencia e Emerxencias. Conforme o previsto no orden do día, no punto primeiro temos a aprobación da acta da sesión anterior, correspondente ao 19 de marzo do 25, que lle foi remitida a todos e que entendo que se non hai alegación sería aprobada por unanimidade. E no punto 2 temos unha moción de Democracia Orensana para reclamar unha definición clara das competencias dos concellos e un financiamento xusto, especialmente no medio rural e nos servicios sociais. Para a defensa desta moción teñen aos seus promotores, neste caso a palabra, neste caso a Antonio. Aquí, ¿no? Bien, buenas tardes. Pues creemos que es clave dejar claras las competencias que tienen los ayuntamientos y las diputaciones, tanto las propias como las que se delegan. Al final son las administraciones más cercanas a la gente y para que puedan responder bien a sus necesidades tienen que saber exactamente qué les toca hacer. Sería muy bueno unificar criterios y llegar a un acuerdo en lo fundamental, porque muchas veces cada administración, incluso cada ayuntamiento, interpreta las competencias de forma distinta, lo que genera duplicidades, vacíos o incluso conflictos, que es lo que está pasando en esta Diputación. Entonces traemos los 3 puntos, que sería, uno, exigir a la Xunta de Galicia y al Gobierno Central que garantice la financiación suficiente, estable y finalista para todas las competencias delegadas en los concellos, especialmente en materia de servicios sociales, y que establezcan mecanismos ágiles y transparentes para su gestión. 2. Crear una mesa de diálogo en el seno de la Diputación de Ourense, con participación de representantes de los concellos de la provincia, para identificar competencias asumidas sin financiación suficiente, evaluar su impacto en el rural y elaborar un documento de propuestas para trasladar a las administraciones competentes. Y 3. Dar traslado de este acuerdo al Gobierno del Estado, a la Xunta de Galicia, a la FEM, a la FEGAM y a los grupos parlamentarios del Congreso, del Parlamento de Galicia y de esta Diputación. Gracias. Bueno, pois eu entendo que este tema dun ou do outro xeito xa o temos debatido en infinidade de ocasións no propio pleno desta Diputación Provincial. É certo que porque o debatamos unha vez máis e incluso fagamos máis hincapié nelo, pois non é nada malo, sino todo o contrario, é algo positivo, posto que efectivamente entendemos que é algo que afecta a sostibilidade orzamentaria dos concellos galegos e dos concellos da provincia de Ourense en concreto. Vamos ter un punto a continuación que aprobaremos, que é o tema do consorcio, e chamame a atención, por exemplo, porque no consorcio resulta que temos que a Diputación que menos fondos ten, que a de Ourense, resulta que a que máis ten que aportar para o sostenimento dos GES. Non deixa de ser algo paradóxico, pero é a realidade que nos atopamos a nivel real da execución das nosas competencias e das competencias, neste caso, da propia Diputación Provincial. Eu aí sempre me baseo, o que pasa é que despois depende de quen faga o estudio. Se o estudio encarga a Xunta, curiosamente, os que fan o estudio, incluso as universidades, di unha cousa, se o estudio encarga a FEGAM, pois enfocan o de outro xeito, e resulta que as mesmas leis sirven para decir, non digo todo o contrario, pero casi, non? A Lei 27 de 2013, 27 de decembro, de racionalización e sostibilidade da administración local, para min é bastante clarificadora no que supón aqueles aspectos, especialmente no que falamos sempre de servicios sociais. Esta semana había uns datos que me sorprenderon, porque falaban de que a nivel de servicios do SAF en concreto, non, que é o gran cabalo de batalla que temos agora mesmo os concellos, resulta que os datos que polo menos os que se barallaban nese estudio, falaban de que quen máis aporta son os concellos, despois estaría o Estado e despois estaría a Xunta, cando a Xunta sempre se queixa de que é o Estado que non pon o suficiente. Eu creo que non poñen o suficiente nin uns nin os outros, pero ao final quen paga o pato son as administracións locais. Non? Esa é a realidade que temos. Por lo tanto, nós inicialmente hoxe vamos a absternos, por si consideramos facer algunha aportación que enriquezca a moción, pero xa digo que a nosa postura en principio é favorable. Sempre tamén tendo en consideración unha cuestión. Aquí falase que era unha mesa de diálogo no seo da Diputación de Ourense. Chámanos a atención que isto propoña a Democracia Orensana, porque normalmente eles non son nada partidarios de crear mesas nesta Diputación, pero xa digo que nós encantados de que se cree. Con todo, é certo que existe a FEGAM, non? Está aí a FEGAM,
que é un pouco quen debería de levar adiante este debate e as reivindicacións de todas as administracións locais. Eu penso que xa se está a facer. O problema despois é como interlocutar coa Xunta de Galicia para que realmente e co Estado tamén, que non voto o Estado, que tamén o tema da financiación por parte do Estado á administración local daría para máis dunha mesa de diálogo, daría para unhas cuantas. Pois que eso evidentemente o problema é como conseguir que eso que creo que reclamamos os concellos independentemente da cor política que teñamos, porque aí sí que estamos todos de acordo, que o déficit que temos para cumprir cas nosas encomendas xa non trasladadas polos veciños, sino a nivel legislativo, poder cumprilas, e aí está claro que temos un déficit económico moi importante. Entón, xa digo, nós reservamos o voto, pero en principio vemos favorablemente esta proposta que nos traslada a democracia orensana e así o trasladaremos no propio pleno. Nada máis, moitas gracias. Hola, boas tardes a todos e a todos. Nos vamos esperar tamén para o pleno, vamos facer unha reserva de voto, pero en principio tamén temos claro que a moción é positiva e estamos de acordo con ela. Boa tarde, gracias, presidente. Nós imos a facer unha reserva para recabar datos e falar ao respecto no pleno. Gracias. Bueno, pois entonces aclarado xa definitivamente o debate ou terminado o debate, pois procedemos á fixación de postura respecto da moción. Entonces entendemos que a favor, democracia, e os demais todos nos reservamos o voto para pleno, vale? De acordo? Vale, moción de urxencia non hai. Se algún robo pregunta, non sei se hai aquí. Se non, dámola por rematada. Sí? Como? Sí, entendo que sí. Algunha cousa máis? Non? Non. Venga, xa está. Xa está, non, por eso acabo de preguntarlo. Por favor. Bueno, vamos a seguir co desenvolvemento do orden do día previsto para hoxe, concretamente a segunda comisión, que é a Comisión Especial de Contas, Facenda e Recursos Humanos. Conforme o orden do día previsto, no primeiro punto o habitual, ata anterior correspondente a 19 de marzo, que tú recibiron, e como sempre entendo que se non hai alegacións queda aprobada. E no segundo punto, a delegación na Deputación Provincial do exercicio das competencias de recadación en vía executiva e revisión de actos de tributos e outros ingresos de dereito público do Concello de Nogueira de Ramuín. Neste caso, ten a palabra a vicepresidenta Marta Novo. Gracias, presidente. Boa tarde. Bueno, neste punto tratase de pois explicarvos que non se pode aceptar, bueno, xa supoño que xa leríades o informe proposta, pois se non aceptar a delegación proposta polo Concello de Nogueira de Ramuín,
para a recaudación en vía executiva por non ter, bueno, neste caso para a falta de pago das tasas de suministro de auga ou de recollida de lixo por non ter delegada na Deputación a voluntaria. É algo que se aprobou na ordenanza que aprobamos creo que non sei se foi no anterior pleno ou no anterior, e en base a eso se lle denega a delegación desta competencia. En cambio, sí que se acepta a delegación para a recaudación executiva dos gastos derivados de execucións forzosas dos artigos 99 da Lei 39/2015 de 1 de outubro de procedimento administrativo para sobre o premio de patrimonio, execución subsidiaria, multa coercitiva, compulsión sobre as persoas e nas condicións recollidas no acordo que tedes aquí para ver. É un pouco a proposta que se trae. Gracias. Democracia? Democracia. Non. Bloque non. PSOE non. Nadie, ninguna intervención logo máis, non? Entonces, votamos. A favor do acordo? Vale, estamos todos. Vale. Ahora sí. Bueno, todos a favor menos democracia que está en reserva de voto. Que reserva o voto, vamos. Bueno, ben, punto 3. Delegación na Deputación Provincial do exercicio de competencias de xestión, liquidación e recaudación en voluntaria e en executiva e revisión de actos e tributos de outros ingresos de dereito público do Concello de Sandiás, neste caso. A palabra de novo, Marta Nóvoa. Pois neste caso sí que se acepta a delegación que propón o Concello de Sandiás porque delega pois a voluntaria executiva das tasas de servicio de auga, da rede de sumidoiros e depuración do canon de auga. Entonces, pois en base a esa ordenanza que aprobamos, pois se procede a aceptar a delegación do Concello de Sandiás nesta deputación. Moi ben, moitas gracias. Democracia? Non? BNG? Non? PSOE? Non, tampouco. Vale, entonces aquí volvemos a votar a favor logo do acordo. Outra vez, igual a reserva de voto de... moi ben. E entón agora veñemos a ver, non, perdón, o 4 o de norte, vale. Modificación no punto 4 é a modificación orzamentaria, autorización de suplemento de crédito e modificación base 5 do orzamento do INORDE, tamén en Marta Nóvoa. Bueno, pois aquí traemos a modificación do orzamento do INORDE con ese suplemento de crédito de 401.500 euros e tal como se explica na proposta, pois se detallan as distintas áreas as que iría do propio INORDE este suplemento de crédito. Eses 401.500 euros, no primeiro punto, pois eso é o que se explica, cada unha das partidas as que irían incrementados ese orzamento, e por destacar, pois irían eses 100.000 euros para actividade de turismo e eses outros 38.000 que son subvencións nominativas a concellos que van no segundo punto desta proposta, que van detallados, non? As propostas de apoio que fai o propio INORDE, que traballa nesas áreas, tanto en áreas como turismo e área agrogandeira, e son as propostas dos concellos. Hai concellos, pois está Parado do Sil con 7.000 euros, Castro Caldelas con 8.000, A Veiga con 15.000, Viana do Bolo con 4.000 e Vilariño de Conso con outros 4.000. E a proposta pois é suplementar o crédito do INORDE neses 401.500 e desglosada, como vedes aí, nas distintas partidas. Se tedes algunha cuestión, algunha pregunta, pois encantada de respondelas. Gracias. Moi ben. Democracia? Non? BNG? En do bloque entendemos que isto é pouco motivado porque efectivamente nos orzamentos non iban partidas económicas suficientes para soster as distintas actividades do INORDE. Xa saben que a nosa postura co INORDE é a que, pero en calquera caso entendemos que é necesario, unha vez está aí, pois que efectivamente haxe partidas económicas para que desenvolva as funcións que, ainda que nós seguimos entendendo que podían perfectamente desenvolverse desde dentro da propia institución provincial. Hoxe faremos reserva de voto, pero en principio estamos. Gracias. Boas tardes de novo. Nos vamos facer tamén reserva de voto, como xa fixemos o outro día na reunión do Consello Rector.
Gracias, presidente. Bueno, pois a ver, empezamos o expediente número 2, o que se corresponde coas necesidades da casa, con incrementar, suplementar o crédito, digamos, que vai dirixido a satisfacer as necesidades dos distintas áreas e que se viron mermadas na aprobación do orzamento debido a fundamentalmente querer incorporar o plan Cooperou dende o principio, vale? Eses 18 millóns de euros que se incorporaron no plan Cooperou, pois foron, obviamente, detraídos, non, das distintas partidas das distintas áreas, co cual, agora con este suplemento de crédito por maiores ingresos e demais, pois decidimos incrementar as necesidades da casa neses 24.695.861,91 euros que se van desglosando nas distintas áreas. Tedes a documentación, eu vou a facer un pequeno resumen do montante xeral, pois temos nese gasto corrente no capítulo 2 incrementan eses 6.425.000 euros para poder facer fronte aos distintos gastos das distintas áreas relacionados pois con todo tipo, non? Dende materiais que fan falta, suministración eléctrica, distintas partidas que podedes ver no desglose que se vos fixo chegar coa documentación. Despois, por distintas áreas, para irme por áreas, e se tedes cualquier duda sobre cualquera unha das liñas que veñen ben especificadas aí, pois a resposto sin problema, pero para non alargar este debate, pois en área de infraestructuras faise unha importante incorporación, sobre todo na partida de inversións, con eses 4,5 millóns de euros que veñen a completar a partida que iba no orzamento no capítulo de inversións, pero que vemos necesario para seguir mantendo as nosas estradas, no? Fundamentalmente o que se incrementa na área de infraestructura son 5 millóns de euros que se van a sumar a eses 8,66 millóns de euros que tiñamos no orzamento aprobado para este ano 2025. A seguinte área con maior inversión e maior incorporación de suplemento de crédito é a área de medio ambiente, sobre todo, pois melloras no que son os elementos de transporte e a maquinaria, sobre todo camións e demais melloras que hai que facer en distintos lugares da área, e se suplementa con eses 4,2 millóns de euros que se veñen a engadir aos 11,2 millóns de euros que iban no orzamento. A seguinte área con máis aportación é a de cultura e deporte, con casi 1,5 millóns de euros destinadas a distintos concursos e demais que non se sacaron no momento do orzamento. A seguinte sería a área de benestar, que se suplementa tamén con 735.000 euros, tanto para programas da propia área, como tamén axudas a distintas actividades que se fan nos distintos concellos. E a seguinte área da casa con máis aportación sería a de transparencia e goberno aberto, que sería un pouco 630.000 euros para completar a adquisición de distintos programas, soportes informáticos, material e demais que fan falta para esa área. Despois, a maiores, para destacar o INORDE, obviamente, como acabamos de falar agora, tamén se lle suplementa crédito para que poida facer o seu traballo de dinamización dos recursos turísticos da nosa provincia. Se incrementa tamén o Consorcio Provincial de Incendios neses 775.000 euros, sobre todo para facer fronte á subida do 2%, a 17 novos postos e unha bolsa que, como sabedes, se publicou tamén novo que fai falta para a sustitución dos bombeiros. Outros proxectos se deixan partidas para convenios coa Xunta de Galicia, para o convenio co Concello de Ourense para obras no rural de 250.000 euros, o convenio con Sogarpo que se ve reducido en 250.000 euros, era de 500.000, pero vamos a incorporar este 250.000 ahora con posibilidades de incorporar o seguinte nunha posterior modificación se é que chega a vela.
un plan para a rehabilitación de vivenda de 500.000 euros e tamén un incremento na partida destinada ao concurso de asociacións veciñais para pequenas obras e equipamentos que se incrementou en 75.000 euros. Se fixo tamén a aportación, se deixa tamén a aportación correspondente á UNED que non iba no orzamento e bueno, ese un pouco o resumen da modificación número 2 que, como digo, vai destinada fundamentalmente ás necesidades da casa. Eso sería a número 2. A número 3 sería a que vai relacionada coas subvencións as entidades e as mancomunidades, que son 7,15 millóns de euros, fundamentalmente para dar resposta pois a todas as entidades que ao longo de, bueno, que se viñan levando xa unha partida orzamentaria e a outras novas que foron solicitando aquí en diversas reunións co presidente e coa deputada os distintos deputados das distintas áreas e que, como vedes, ven aí a relación. Se tedes algunha dúbida, pois sin problema podemos respostar. E despois a partida que vai relacionada, bueno, directamente ás mancomunidades, que son eses 873.000 euros que van pois para gastos e outros proxectos que presentan as distintas mancomunidades. E despois a número 4 e a que vai directamente aos concellos, non? Eses 9,620.000, 9 millóns e pouco máis, 9 millóns e medio, 9.620.000 euros que vai destinada aos concellos. A capítulo 4, 1,6 millóns aproximadamente, e a capítulo 7, inversións, un 7,98 millóns, o que fai que, bueno, pois que con eses 18 millóns do Plan Cooperón, máis estes 9 millóns con 6 desta modificación de crédito, pois se vayan aos concellos para este ano 2025 27,6 millóns de euros. E isto sería un pouco o montante xeral. Aos concellos teñen, habíamos falado no debate de orzamentos, pois que se incrementara o Plan Cooperou, se comprometeu por parte do presidente a poder incrementar as aportacións aos concellos, non no Plan Cooperou, porque é moito máis difícil de xestionar e por eso se fixo vía subvención nominativa. O compromiso era moito menor, ningún concello leva menos de 50.000 euros, polo tanto se ve claro o compromiso do presidente pola aposta e pola financiación de todos os concellos da nosa provincia. E aí está ese total de orzamento que vai destinado neste ano 2025 para os concellos. E en cuanto aos informes que hai da intervención, pois son favorables, con unha salvedade, cumplen a estabilidade, pero xa sabedes que temos o problema da regla de gasto e obviamente fan esa indicación, pois o marco normativo que temos é o que é bastante malo e provoca que, obviamente, coa modificación orzamentaria que fixemos o ano pasado, pois no seguinte punto falaremos deso, teñamos que aprobar un plan económico financiero e esta modificación de crédito, se non cambian as reglas fiscais, obviamente vai a seguir perxudicando ese marco financiero que temos nesta Deputación, que por outra banda non ten débeda, seguimos con esa débeda cero, cumplindo a estabilidade presupuestaria, algo moi importante, cumpre esa estabilidade presupuestaria, temos remanente de tesorería suficiente, pero hai unhas reglas fiscales que provocan que sobre o gasto efectivo só se poda incrementar ese 2,6% e provocou ese incumprimento da regla de gasto, non? Que despois por eso temos que aprobar ese plan económico financiero. Entonces, obviamente, se aprobara ese novo marco, que esperamos que así sexa dentro do Goberno Central, de aprobar as inversións sostenibles, unha boa parte desta modificación de 41,5 millóns que vai neste pleno, pois a maioría de parte dela sería, quitando gasto, pois sería inversión sostenible, tanto moitas inversións que se fan desta casa, obviamente, porque aí se incrementa moito o capítulo de inversión tamén, tanto para infraestructuras, medio ambiente, eso contaría como inversión sostenible, e o que vai aos concellos, a parte de proxectos e distintas obras, pois son tamén inversións financieramente sostenibles. Entón, agardamos que o Goberno recapacite e aprobe estas inversións, porque senón nos vai a poñer a todos, tanto a Deputación como seguramente a moitos concellos, nunha situación complicada. Eu tendeles aí todos os datos perfectamente desglosados
onde vai cada partida que incrementamos, e se tedes cualquier duda, pois tanto eu como Begoña de intervención pois podemos respostar. Gracias. Moitas gracias. Empezamos o turno de... Sí. Perdón, equivoquei, esqueceuse me decir unha cousa, houve unha corrección de errores. Bueno, xa vedes que son un montón de partidas orzamentarias e houve que facer unha corrección esta mañá na modificación número 3 e na modificación número 4 para cambiar de partidas algunhas sí, de capítulos, sí, só afecta capítulo. Entón tedes aí as modificacións, non se modifican importes ni nada, solamente pois, cambios de áreas. Moitas gracias. Vamos ao turno de intervencións. Democracia? Non, BNG. Bueno, pois, a verdade é que esta modificación de crédito ten que ver bastante ca moción que antes nos trasladaba a Democracia Ourensana, porque estamos falando dunha modificación de crédito que é máis dun tercio do orzamento da propia institución provincial. Estamos a falar, polo tanto, de que un tercio do orzamento que tivemos, máis dun tercio do orzamento que tivemos o ano pasado, vai nunha modificación de crédito. E aquí, pois, evidentemente, hai de todo. Cando digo que hai de todo é que hai para as necesidades da propia administración. Marta, eu corríxote porque non chegamos aos 25 millóns de euros no plan único. Entonces, non digo que non sexa necesario todo o que se mete aquí, pero evidentemente o plan cooperou cos concellos non é eses 26 millóns de euros, o gallao foron e nos agardamos que así sexa, pero non é tanto. Aquí vai o do cooperou e outras partidas que entendo que efectivamente poden ser necesarias e así o valoraremos no propio pleno, non? Despois, no outro, hai algunhas partidas, por exemplo, a de 40.000 euros que vai como subvención para os GES. Eu isto non sei se vai dentro do propio convenio que se establece ou é a parte, porque... Sí. Se me permite contesto eu, porque vamos a ver, isto foi unha petición que se nos fixo por parte dos GES, dos 11 GES, bueno, dos alcaldes, efectivamente, na modificación que no convenio, o convenio non se lle toca nada. Aproveito para respostar a unha cuestión de antes que tamén usted planteaba, quizá por esa condición de director de emerxencias, isto que me persigue toda a vida, non? Entonces, a ver, o convenio dos GES non se modificou absolutamente nada, co cual, despois de 4 anos, os costes correntes, aumentos de sueldos, de trienios, gastos de funcionamento e tal, pois o non se modificar, corren exclusivamente en cargo aos concellos. Evidentemente estamos falando de que é un servicio de emerxencias importante e que os concellos teñen que facer cargo exclusivamente esos custos, non se aumenta. Entonces, antes dicía que esta diputación é a que máis aposta, ou sea, a que máis aporta. Bueno, e aí tamén apelo á miña condición de exdirector. Vamos a ver, iso é unha mostra política, non estamos obligados. Que pasa? Que xa anteriormente e agora entendemos que Ourense ten unhas características moi particulares. Moitos dos GES están en concellos de 1.000 habitantes, de 1.000 e pico habitantes, en donde 40, 50, 70.000 ou 100.000 euros é un auténtico disparate para o seu presupuesto. E entonces esta diputación anteriormente e agora, anteriormente o que fixo foi aceptar unha proposta, a única diputación que aceptou a proposta naquele momento da Xunta de Galicia, que supoñía un aumento de GES. Nós temos completado o mapa de emerxencias da provincia. Por exemplo, Ourense ten 11 GES e Pontevedra ten 4. Entonces, iso é a diferencia que hai entre apostar por a seguridade na provincia ou non. E aquí agora faz outra vez esta aposta, porque como queira que non que o gasto corrente non se actualizou no convenio que aprobamos antes, pois todo ese gasto corrente corre con cargo aos concellos. E entón o que se propón aquí na modificación é darlle estes 40.000 euros para paliar algo que non chega, pero para paliar algo dese gasto corrente a todos os concellos, vale? Grazas pola aclaración. Eu antes non criticaba o tema da aprobación do GES, simplemente eu poñía como exemplo do injusto que é. Naquele momento, acórdome que planteamos un mapa de emerxencias de Galicia. Estábamos en época electoral e esas cousas sempre influyen, non? E entonces, pois a única que aceptou ese mapa levaba un momento da aportación da Xunta,
e que levaba un aumento da aportación das diputacións, sobre todo, claro, pois as outras diputacións, e conlevaba o complementar ou implementar os grupos supramunicipais, que foi cando se constituiu plenamente o de Laza, se lle aumentaron o de Muiños e o de Lobios, se constituiu da Veiga, etc. Non? Entón, nós completamos o mapa de emerxencias e as demais por non aportaron e entón quedaron como estaban. Non, eu o que digo é que nese caso que me refería ao injusto que sexa a Diputación que menos dotación orzamentaria ten e, sin embargo, a que máis concellos sí que dependen dela, que teña que aportar máis diñeiro que outras diputacións que evidentemente teñen moito máis diñeiro e que en moitos casos incluso ao mellor o GES non lle é tan necesario porque teñen cidades ou de máis de 20.000 habitantes que xa lles cubren boa parte do territorio que nos aquí evidentemente non temos, non é? Esa é a realidade que temos a nivel de financiamento. E despois, entón, bueno, pois xa digo, no que ten que ver cos 24 millóns de euros que veñen para a Deputación, que veñen a modificación de cara á propia Deputación, pois entendemos que efectivamente seguro que son necesarios e que sí que en boa medida veñen por unha infradotación no momento da elaboración dos propios orzamentos, non temos tal. Despois, no que é tanto os concellos como as entidades, asociacións, etc., seguramente todas elas son moi necesarias. Nós tamén saben perfectamente desde o grupo de goberno que é a nosa postura trasladada en distintas ocasións, por un lado, incrementar o plan de cooperación, o plan Cooperou, cos propios concellos a través deses criterios que xa se están establecidos e, por outro lado, pois no caso das asociacións e entidades, pois tamén intentar, na medida do posible, establecer un plan Cooperou asociación, non sei se me expreso con propiedade, pero bueno, que exista algún tipo de criterios obxectivos a hora dese reparto de fondos. Eu a verdade que, claro, entendo que sí, que todas as asociacións que piden entidades e fundacións necesitan eses fondos, estou absolutamente seguro de eso e incluso moitos máis, vamos, en eso seguramente o presidente terá que decir a moitas que non teño a máis mínima dúbida ao respecto, pero bueno, sí que entendemos que sería interesante establecer ese plan e despois tamén o digo así de claro e o trasladaba no anterior mandato, que entendemos tamén que ten que haber unha parte de discrecionalidade no sentido de que o presidente, en este caso, con un criterio de colaboración con proxectos máis excepcionais e acaídos, pois poda tamén ter eses fondos para eses proxectos singulares que podan ir surdindo. Eu, a verdade é que me quedei cunha asociación nas que veñen aquí e que a vostedes supoño que tamén chamaría a atención o nome da asociación, non é ni siquiera o importe. E despois, como me quedei co nome, fun a buscar a actividade que estaba a desenvolver, non? E en concreto a asociación esa, que xa digo, é simplemente casi anecdótico, pero non nego que me chamou a atención, é a asociación, un segundiño, por favor, porque ao final son bastantes papéis e non sei onde metín a asociación esta. É a asociación de... cal era? Sí, apetéceme ser amigo da área sanitaria de Ourense. A verdade que me chamou a atención o nome da asociación e despois busquei na internet e que, polo menos así en Facebook e a nivel xornalístico non ten actividade dentro do ano 2021. Non quita para que o teña, pero bueno, chamoume a atención o proxecto Arte Espida. Xa digo que incluso de menor cuantía, pero bueno, ten así. E despois hai outra que me chamou a atención, que máis que nada polo concepto que pon, que eu non sei se estará ben ou se referirá, que non estaría ben expresado, e é unha subvención a un concello, en concreto o Concello de Lobios, que era 150.000 euros para o balneario. Claro, e é para o balneario, porque o balneario en principio é... Vale, é que tal e como está expresado a min, xa me extrañaba porque parecía... Vale, é que con melloras no balneario de Lobios a verdade que me extrañaba, porque entendo que son unha entidade privada e non tería sentido, porque ademais podía estar directamente ligado a unha subvención para
para os xestores, pero non teria sentido darlle ao Concello, vamos, non? Con carácter xeral, xa digo, pois que ven que a Deputación teña 41,5 millóns de euros para facer unha modificación e poder dotar de máis fondos a concellos, a propia Deputación e a entidades e asociacións. Moitas delas eran entidades e asociacións que evidentemente votábamos de menos no orzamento inicial desta Deputación, porque tradicionalmente incluso universidades, etc., vamos, entidades que sí que xa de partida pois contan con ese apoio. Despois outras moitas entidades benéficas que lóxicamente están tamén no radar das necesidades, entidades deportivas, pero bueno, nós aí sí que trasladamos unha vez máis a petición de que na medida do posible a medio prazo se poda ir implementando un plan que supoña tamén igual que nos concellos, ahora temos unha parte importante que vai en función dunha serie de criterios obxectivos, pois que tamén se podan implementar ese establecemento de criterios obxectivos. Agora mesmo a nosa postura vai ser a abstención, explicaremos a postura no plenario, pero bueno, tamén lles informo que pola nosa parte non vai haber inconveniente para que saian adiante estas modificacións, tendo en conta que, bueno, pues con carácter xeral están referenciadas cara a unha millora para entidades, asociacións, os propios concellos e as necesidades da propia casa. Nada máis, moitas grazas. Pois moitas gracias, moitas gracias. PSOE. Sí. Boa tarde a todos. Bueno, pois, desde o Grupo do Partido Socialista consideramos que esta modificación é un paso atrás no que vimos desenrolando estes 2 anos na Diputación. Eu teño que dicir así, é dicir, os criterios que nos habíamos fixado fai 2 anos no orzamento que se había aprobado, no primeiro orzamento que se había aprobado nesta Diputación neste mandato, e máis as distintas modificacións, nos deixaban claro, digamos, a regla de xogo con respecto aos criterios obxectivos no reparto aos distintos concellos. Agora se tomou a decisión de, en vez de levar o plan Cooperou, digamos, ao método plan Cooperou, que, bueno, que non sigue parecendo insuficiente, pero, bueno, ese é outro debate, pero se intenta, digamos, enmascarar con respecto a unhas nominativas tamén dos distintos concellos, pero si é verdade que co reparto deixa moito que xear no sentido de que se asusto, digamos, na globalidade da provincia. Simplemente un detalle, é dicir, mentras que o Partido Socialista ven gobernando máis ou menos a mitad da provincia, é dicir, por número de habitantes, pois neste incremento de 9 millóns de euros non leva máis que o 20%, digamos, no reparto equitativo nos concellos, mentre que o goberno do Partido Popular leva un 72%. Nos parece un verdadeiro paso atrás nestes criterios que viñamos seguindo hasta ahora, máis alá de que se contemplaron o tema dos conservatorios, se contemplou o plan de vivenda correctamente, e algunhas medidas máis, pero nos parece totalmente insuficiente, máis que nada nos criterios que nos habíamos marcado, máis que nada na filosofía que creíamos que se había entendido por parte, digamos, deste goberno en este mandato. Por lo tanto, non vamos a facer unha reserva de voto, o explicitaremos máis especificamente no pleno, pero un pouco, digamos, desilusionados non, pero si é verdade, contrariados por un paso atrás que creíamos que xa non tiña remedio e que creíamos que habíamos avanzado suficientemente, clarificado suficientemente neste mandato entre o equipo do goberno e os distintos grupos da oposición. Mais nada. A verdade é que o millor para que todos igual nos levaba moito tempo, pero se me poño a ler aquí liña a liña o que leva cada concello, mellor a algúns nos sonrojaríamos. Non o vou a facer porque creo que perderíamos moito tempo toda a tarde. Claro, pero a lista o mellor habría que tardar os 5 minutos que leva lela, concello por concello, e decimos a cantidade que leva cada concello. 18 millóns de euros do plan Cooperou con repartos aprobados e agora 9 millóns de euros, máis de 9 millóns, 9,6 millóns de euros, cando no pleno, que si recordas, tú propoñías, fixeches unha proposta e o presidente se colleu o guante de 1 millón de euros máis. Se facemos 1 millón de euros con repartos equitativos, tocaríamos a 10.000 euros. Aquí, o concello que menos leva 50.000, 48.000, concretamente. Entón,
A ver, Álvaro, eu entendo que si queres agora criticar a proposta, pois critícala. Pero si nos poñemos a ler o que leva cada concello, non hai en ningún concello do Partido Socialista que leve, si coa túa proposta levaría menos. Coa túa proposta, que eran 3 millóns de euros, se non recordo mal, despois quedamos en un, pero coa túa proposta, se os fixéramos con repartos equitativos, levarían 30, 40, 20, 30 ou 40. E é que agora levan todos 50. Todos levan de 50 para arriba, e hai concellos do Partido Socialista que eu agora non o fago, pero eu podo, é mellor facelo públicamente e que a xente coñeza, porque ao mellor, pois eso é falar, eu me parece, Álvaro, que creo que 29, 27 millóns de euros, 18 máis 9,6 millóns de euros para os concellos, bueno, e creo que hai bastantes concellos do Partido Socialista, do BNG, con distintas necesidades ou proxectos que van incluídos aquí moi por encima de concellos máis poblados do Partido Popular, por exemplo. Entón, eu creo que, hombre, se queremos criticar, pois podemos criticar, pero o mellor que podemos facer no pleno é ler liña por liña esa proposta de todos os concellos e a vemos. Eu creo que quedan máis que satisfeitas as necesidades. Xa che digo, máis de 50.000 euros levan todos os concellos. Creo que se fixo as peticións, os alcaldes fixeron as súas peticións e se respetaron as súas peticións na maior medida. Se levan dado máis de 60 millóns de euros no que levamos de mandato repartidos para os concellos con certo criterio entre o Plan Cooperou e con certo criterio de reparto. Entonces, eu creo que, hombre, decir que é un paso atrás me parece pois unha intervención un pouco rupturista nese sentido de un paso atrás, non sei, eu creo que estamos facendo un esforzo porque estamos cun plan económico financiero que vamos a aprobar, estamos facendo un forte esforzo para axudar os concellos da provincia que teñen moitos problemas, porque por un goberno central que se lle ocurre pois cambiar as reglas de xogo no peor momento e as cambia e non dá alternativas, e dende aquí se está axudando en boa medida a sufragar eso, pois me parece a verdade que é unha intervención totalmente fora de lugar. E a todos nos gustaría mellorar o reparto, e aí lle contesto a Bernardo en cuanto a entidades, se está traballando nese posible pois reparto máis equitativo. Non é fácil porque as entidades son moi diferentes e non é fácil chegar a un... É moito máis difícil que os concellos facer ese reparto, pero bueno, se está traballando nelo e é posible que se vayan. De feito, se están sacando pois máis concursos e a idea é sacar máis para que tamén as entidades pois poidan acceder de outra maneira. Se está traballando neso e eu pola miña parte creo que, bueno, que é unha modificación ambiciosa con casi 42 millóns de euros, 41,5 millóns de euros para intentar sufragar as necesidades da casa que quedaron pois un pouco mermadas por esa aposta polo Plan Cooperou e aínda por riba, pois intentar axudar igual ou en maior medida as entidades, mancomunidades e os concellos. E aparte, en moitas accións que antes, pois os conservatorios, pois os GES, pois moitas medidas que foron pedidas por vos aquí, polos grupos da oposición, e que o presidente colleu o guante e así o digo. Entón, bueno, pois eu creo que esa intervención así tan, pois non me parece que teña lugar, pero bueno, é a opinión de cada un e nada máis. Gracias. Moitas gracias. Democracia? Non. BNG. Creo que o que traslada Marta ao final, non? Efectivamente, bueno, pues, entendemos tamén a dificultade que as asociacións, entidades, pues, teñen características distintas, hai nas de carácter social, hai nas de carácter deportivo, pero, bueno, tamén se pode efectivamente establecer en función precisamente desa actividade, porque lógicamente non lle vas a pedir o mismo número de usuarios a unha entidade cultural que a unha entidade benéfica, etc. Son perfis totalmente distintos, pero bueno, creo que eso sí que se pode establecer e medir, hai exemplos, non? Despois, no tema dos fondos, pois, bueno, aí xa os expresei anteriormente, non? O que di Álvaro. A verdade é que eu outro día pois, tamén entender, e entender o de boa fe, non foi nada tal que iba a haber ese incremento de fondo de cooperación do Cooperou, que é verdade que iba a ser bueno, pois limitado,
que iba a ser limitado, porque era o que se falara no pleno, e despois, bueno, a explicación que se nos trasladou foi que se vira superado por as propias nominativas, vale? Bueno, eu aspiro a mellorar o cooperou, isto entendo que é algo lícito por parte deste grupo da oposición, que eso sexa así, porque ademais tamén o digo sinceramente, entendemos que eso consolidaría e quedaría aí establecido xa un pouco no tempo, non? Porque a todos os concellos, independentemente da cor política que sexa, unha vez lles chegue ese cooperou como base, vai ser difícil que eso quen este ao fronte da Diputación teña opción de voltar para atrás, porque a xente vai dir, oiga, mire, isto é o mínimo, e a partir de aí falamos, que é absolutamente lícito nese sentido que nós aspiremos a elo e que os grupos en xeral que estamos aquí pois aspiremos a elo. No demais, xa, bueno, creo que xa trasladei a postura do BNG na primeira intervención, calquera observación, calquera dúbida que teñamos ao respecto do que ven aquí, así o trasladaremos. Entendo que hai unha partida de 1.700.000 euros que para medio rural que deben ser para os tractores que quedaban pendentes do ano pasado, non? Aqueles que quedaban en lista de agarda. Claro, que habrá que agardar a que a Xunta efectivamente efectivice eso, e pois, bueno, pois aí hai moitísimos fondos. A verdade é que este ano, eu non sei se lles pasou, nos a nivel Allariz, desde logo, houve días que casi pasei pola rúa, tiña que ir así, co tema da subida do lixo, non, das tazas de lixo, e dices, non, pero é que é así, o que lle faga. É o que toca, porque efectivamente, por un lado, marca a lei di que temos que cobrar o que efectivamente supoñan os custes, e por outro lado, o que nos trasladan a nós, que eu cada vez que vexo a factura este ano do canon de Sogama respecto a fai 2 anos, dame así un certo entre sudores arpullido, non sei exactamente cal é e tal. Entón, bueno, aquí vese que hoxe pola mañá falaba co servicio porque concederon 500.000 de euros de subvención para este servicio para a Diputación, nós tamén solicitamos neso. O problema ahora é dalo executado, porque claro, é que a Xunta resolve e despois tens que executar, que é outro dos problemas que temos as administracións locais, que a Xunta tarda en resolver o que lle parece e despois hai que executar a unha data feita, que ás veces é moi complicado de dar chegada, non? Bueno, por o demais xa digo, eu pido, e creo que estamos no noso papel, lóxicamente, e agardo que así se teña en consideración por parte do grupo de goberno, que camiñemos cara a ese reforzamento do plan Cooperou, que se xere ese Cooperou, entre comillas, para entidades, asociacións e todo ese tecido que existe na provincia, por sorte, que en moitos casos pois cubre aquilo a donde non damos chegado nos como administración, e entendo que ese é o camiño que decía Álvaro que se emprendeu, e agardo que efectivamente non voltemos para atrás, sino que camiñemos cara aí. De acordo, nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. PSOE. Sí, decía a vicepresidenta que ningún concello leva menos de 50.000 euros. Pois hai moitos concellos que levan menos de 50.000 euros. Xa te sei que un centavo que lle debe de 1.000 euros ao alcalde de Melón, que só lle dades 40.000 euros, por exemplo. É dicir, hai moitos concellos que levan menos de 50.000 euros. Pero independentemente deso, é dicir, o que non son a regla de xogo é que nos habían marcado. É dicir, por un lado, plan Cooperou, eses 30, 40, 50, dependendo do criterio que teña, e despois as nominativas. Podríamos entender que as nominativas, como se produciron noutras ocasións, non pidamos o equilibrio total, pero entre o equilibrio total e o 70-20, por suposto, non podemos permitir, o sea, non podemos asumir esa realidade, non podemos asumir que haya concellos que leven 8 subvencións nestas nominativas, 8 subvencións, ou concellos que leven 5 subvencións, e outros concellos que leven 5 subvencións. De que importe? Pois por un importe total de 324.000 euros. 324.000 euros, se pode dicir. Eu non vou nombrar concellos, pero 324.000 euros contra 40.000 euros que leva aquí o señor. Me entendes? Ou 40.000 euros que leva el, e o concello ao lado descende que leva 263.000 euros contra 40.000, o sea, concellos limítrofes. É dicir, non intentemos aquí vender o que non hai, é dicir, o 70%
da modificación de crédito a levan Concello do Partido Popular e o 20% a levan Concello do Partido Socialista, cando eso non era o que sabíamos, digamos, o que nos habíamos marcado entre todos. Non digo que habíamos marcado o Partido Socialista, o que nos habíamos marcado entre todos. Se ese é un arreglo de xogo, indudablemente o falaremos. Se isto é unha anécdota, digamos, nesta modificación, o falaremos. Se isto vai ser o criterio que se vai seguir de aquí para adiante, tamén o falaremos, indudablemente. Estamos aquí para tal. Ahora, digamos, dicirnos, oye, que listado teño aquí tamén, listado. Podemos ler o día do pleno, nos podemos pasar media hora ou 3/4 de hora ou 1 hora e media falando das discriminacións que pode haber, sin problema ningún, pero non nos engañemos, e isto para nós non está ben, está. Despois, outra unha cousa máis que nos gustaría, porque temos reclamado xa en distintas ocasións, e entendo que é unha cousa que tamén nos habíamos demandado e o equipo de goberno o había recollido, que era a relación das vías provinciales, as inversións das vías provinciales. Pero nos gustaría que viñeran detalladas cuáles son as vías provinciales onde se actúa e onde non se vai actuar, porque temos o global, pero non temos o, digamos, por vías provinciales. E creo que non nos faltaba nada máis por aí, pero, bueno, indistintamente, repito, bueno, un pouco desencantados con esta modificación. Bueno, por orden para respostar, pois moitas gracias neste caso ao BNG, non? Porque, bueno, eu creo que fomos coherentes, eu creo que se explicamos suficientemente o tema, pero mire, eu a estas alturas, a verdade que tamén me arrepinto de non haber feito o que ustedes decían, porque ao final o resultado xe intuyo que vai ser, e entonces, como intuyo que vai ser o resultado, pois tamén eu lle diría que me arrepinto de non haber incrementado 1 millón de euros o plan Cooperou e incrementar, pois, algúns concellos 10.000 ou 11.000 ou 15.000 no mellor dos casos e algúns 3.000 ou 2.000. 1 millón de euros entre 92 concellos por criterios de reparto, o que tiña menos de 500 habitantes, tocaríanlle 2.000 euros ou 3.000 euros de subvención. É o que lle tocaría. A mellor un grande, pois, lle tocaría en lugar de 10, 13 ou 14. Ese é o compromiso, non? Efectivamente, despois creo que cumplimos, porque se dixo que era mellor facelo nunha nominativa pos concellos, con independencia de que como desglosen cada un dios. O importante é a cuantía, non? Hai quen leva unha, quen leva dúas, quen leva tres, pero o importante son as cuantías. Pero aquí hai varias cousas. Primeiro, efectivamente, un reparto de 41,5 millóns de euros. Mire, sí, efectivamente, é unha cuestión importante, pero vostede e eu temos experiencia en gestionando concellos, non? E a mí me gusta facer as cousas, planificar as cousas con antelación. Eu podíame agora coller a reservarme 20 millóns de euros para outubro. E non o fago. E prefiero darlle todos os concellos agora, ou todos os concellos, todas as entidades, todo o que teñan que darlle, para que o utilicen durante todo o ano. Estamos no mes de abril, non estamos no mes de outubro, en onde non hai maneira de justificar absolutamente nada, non hai maneira de facer absolutamente nada. E entonces, que decimos? Primeiro, damos os 18 millóns xa no plan Cooperou, teñen un de enero, entre comillas, vale? Xa saben o que teñen que facer, o que van a facer, e a partir de aí, agora teñen a totalidade do que vamos a facer e, se non nos deixa o goberno facer absolutamente nada, que é probable que non nos lo deixe, alaíles que non nos deixen, que seguramente nos virá a liquidación do 24, teremos 20 ou 20 e pico millóns de euros e a mellor tenemos que deixar aquí na caixa mientras non podemos axudar a nadie. Alaíles. Nós, neste caso, moi claramente, xogámonos todo, e é que todo o diñeiro que se pode trasladar a concellos, a entidades, a necesidades da casa, se teñan xa para executalas. E iso é o compromiso. Respecto ao caso concreto dos concellos, eu creo que, ou sea, respecto a algunhas cuestións, eu creo que respetamos o plan de vivenda, respetamos o aumento dos conservatorios, se falou con todos os concellos e máis ou menos pediron o que se lle, ou sea, se lle dá o que pediron. E tampouco hai que mirar unha modificación, porque efectivamente hai concellos agora que me di, levan 200.000 euros, sí, pero a mellor outro concello levou noutra ocasión 70, 80 ou 100.000 euros, porque efectivamente, claro que é, as modificacións vanse levando en función das necesidades. E entón, houve xente que na anterior pues, levou, por exemplo, o Ceño a 150 por un campo de fútbol, como levou a Moeiro, ou levou Lobios, ou levaron noutras ocasións outros. Entón, hombre, non nos fagamos trampas ao solitario. É dicir, son cuestións que están plenamente justificadas. Na seguinte, pois Melón, necesita unha cofinanciación de non sei que temolo falado e eu teño falado co alcalde, me ten dito e tal. Por suposto que lle daremos esa cofinanciación para que non perda os fondos que lle van dar do outro lado. Compromiso total.
Entonces, hombre, nos parece que non é xusto decir eso. E despois, hombre, pois decir que efectivamente non se cumple cos concellos, eu insisto, e é un dato obxectivo. Entonces, aquí, se me permite, señor alcalde orense, tomo unha frase mítica dil, que lo medible non é opinable. E entonces, como lo medible non é opinable, 27,6 millóns de euros son moito diñeiro para os concellos neste momento. 27 como que unido a todo o que se leva feito desde o ano 23 son 63 millóns de euros a concellos. E a todos os concellos. E entonces, bueno, eu creo que nunca houve esta cantidad de dinheiro para os concellos. Nunca houve esta cantidad de dinheiro para os concellos, pero na vida. E ojalá poderamos seguir facendo así. Entonces, bueno, máis alá de calquera outra cuestión, a xustificación. E unha cousa, porque a mí tamén me gusta falar. Efectivamente, xa saben que me gusta falar. Bernardo, señor diputado, eu agradezcolle moito o planteamento que fai. Efectivamente, é complexo no tema por dous motivos. Primeiro, é complexo no tema das nominativas a entidades e demais, porque é complexo. Porque como mides? Un concello si o podes medir por número de habitantes, por cuestións objetivas, non? Pódelo medir, non? Pero cando é a entidade cultural, non sei que, tú como mides eso exactamente? De todos modos, temos establecido elementos correctores importantes, sobre todo naquilo que é máis medible. Entidades deportivas. Entidades deportivas levan un criterio bastante obxectivo. Categoría, base, bastante obxectivo. E, ademais, tratamos de eliminar o máximo as nominativas e pasarlo a concurrencia competitiva. De feito, aumentamos as axudas aos clubes de base de 350 a 550. É dicir, casi duplicamos a cantidad de que se mete. E a noso compromiso é seguir nese sentido. Hai outros ámbitos onde é máis complexo, porque nas entidades sociales, nas entidades culturais e tal, é moi difícil medir. O que lle podo dicir é que todo o mundo, con ao marxen de algún sorprendente, non? Que entren ademais, todo o mundo, primeiro, que viña levando, que está acreditado, levan o correspondiente. E despois, trátase sempre de establecer unha homoxeneidade, un criterio. Xa digo, é máis fácil en algúns ámbitos, como por exemplo o deportivo, e é máis difícil noutros, que é máis difícil de medir, como no cultural ou incluso no social. O social, bueno, tamén é máis un pouco obxectivo, pero sobre todo no cultural é moi difícil, porque valorar obras de arte, valorar actividades culturales, valorar todo con criterio obxectivo é moi complicado. E agradezcolle e finalizolle pois esa capacidade que nos deixa este propio presidente para distribuir de vez en cando algún detalle. Moitas gracias. Moitas gracias. Bueno. O voto. Vale. Bueno, repito porque non tiña dado aquí de alta, quedaron todas da seguinte maneira, as tres modificacións, quedaron, bueno, co voto a favor do Partido Popular e que reserva dos outros tres grupos para o pleno. De acordo? Moitas gracias. Me ha tocado. Plan económico financiero. Sí. Vale. Vamos co seguinte punto, que é tamén outro de urxencia, temos que debatir que é derivado desto, que é o plan económico financiero, que temos que votar en primeiro lugar, que temos que, por incumprimento a regla de gasto, que xa se explicou, pero bueno, tratámoslo agora e que o temos que tamén, pois eso, debatir e, no seu caso, aprobar, cando sea. Vamos logo a votar a urxencia, a inclusión da urxencia. Incluímoslo, sí. Vale, sí. Todos, gracias. E agora, pois, bueno, tengo para explicar as líneas xerais do plan a vicepresidenta Marta Novoa. Bueno, pois nada, como veríades na proposta de plan no expediente, pois como xa falamos deste tema, pois incumplimos a regla de gasto en 20,8 millóns de euros.
E como podedes ver, se o lestes eu o explico así moi por enriba, pois se produciu basicamente pola última modificación de crédito que fixemos no ano 24 e por a incorporación e despois tamén polo incorporación pois do que non se executou do orzamento de 2024, e ambas as dúas cousas, sin inversións sostenibles, pois provocan ese incumplimento da regla de gasto, que, como ben decía antes, pois se cumpliu a estabilidade, somos unha administración que non ten débeda, e hai esa regla que non se pode superar o 2,6% do gasto computable no ano 24, e pois incumplimos a regla de gasto neses 20 millóns de euros. Cuáles son as medidas propostas? Pois un pouquiño como resumen, pois obviamente aprobar un orzamento cumplindo as reglas fiscais, non aprobar modificacións que comprometan a estabilidade presupuestaria, non conceder subvencións nominativas a concellos no ano 25-26. Obviamente estamos incumplindo eso xa de primeira, porque estamos facendo unha incorporación, unha modificación de crédito na que eleva subvencións nominativas a concellos. Non se empregarán maiores ingresos para financiar gasto corrente nin de capital, e hai que aumentar tamén o grado de execución do orzamento, e non se poden formalizar créditos que non estaba xa na nosa mente facelo, non? Entón, cual é a nosa esperanza? Pois que o Estado aprobe as inversións financieramente sostenibles, porque senón vai a ser complicado con esta modificación de crédito pois volver a manter o cumplimento da regla fiscal. Estamos traballando xa na execución do orzamento, xa empezamos coas reunións o ano pasado, no ano 24, con distintos departamentos para mellorar e evaluando trimestralmente as distintas áreas para poder aumentar a execución do orzamento, porque eso permitiría non incorporar ese remanente, ese diñeiro que queda, ese diñeiro que queda aí para o ano seguinte, pois porque son obras que non se dan executado no ano ou distintos proxectos, e entonces, pois nesa senda estamos, non, de mellorar a execución do orzamento, que non é mala, que é máis a media é de 64,65%, é verdade que subimos a execución no ano 24, que no ano 23 era baixa, e iso tamén nos perxudica, porque se no ano anterior é baixa a execución, tamén a regla de gasto vai en función de eso, non? Pois ese 2,6 vai sobre un gasto menor, entón temos menos gasto para poder executar, o teito de gasto sería máis baixo para este ano 24, e por eso incumplimos, non? Entonces, a execución do 24 xa é maior, xa nos vai a dar un teito de gasto maior, pero aínda así, se non se aproban as inversións sostenibles, pois todos temos certo medo, non? Entonces, pois obviamente quedaría condicionado a que non se pudese facer ninguna outra modificación de crédito, que sin, en cambio, se aprobasen, pois poderíamos facelo. Entón, podería darse a paradoxa de que aumentemos os ingresos, de que a liquidación que vai a facer o Estado pois nos proporcione maiores ingresos, e nos teñamos que deixar eses cartiños aí e tenemos que dar as explicacións oportunas, que son, pois non o podemos gastar porque non nos aproban poder gastar máis. Isto para a Deputación e para os concellos. Entonces, hai que aprobar este plan económico financiero e hai que non volver a incumplir, porque senón xa o Estado podería tomar medidas. E isto basicamente por incorporar esa última modificación de crédito, moitos deses cuartos para obras dos concellos tamén, e entonces, pois estamos todos no mesmo barco, todos queríamos máis diñeiro para os concellos, pois agora temos este problema, e por eso espero que este plan económico financiero salga cos votos a favor de todos, porque senón sería un pouco increíble, non, que todos estemos pedindo aquí máis cartos para os concellos e despois, pois, cando hai que poñer a cara e aprobar un plan deste tipo, pois non o fagamos. Así que nada máis, se tedes calquer duda, pois explicamos o que necesitedes. Gracias. Moitas gracias. Democracia. Non. Bloque. Pois dentro do Bloque Nacionalista Galego reservamos o voto para o pleno, pero tamén lles digo que por nós non vai quedar, porque efectivamente entendemos que é necesario, que é xusto, e que ademais o que non ten ningún sentido é que tanto o Estado como as comunidades autónomas se podan seguir endebedando e nós non podamos gastar o que temos afogado. A verdade que, en fin, é unha das moitas incongruencias que podemos ter nesta vida, e esta non é das pequenas, parece así unha incongruencia bastante absoluta, non?
Entón, efectivamente, é un plan que hai que aprobar porque así nos ven imposto por uns criterios legislativo-técnicos, hai que facelo. A propia Diputación tamén é certo que non ten débeda, co cual a partir de aí que non se podan gastar os cartos, xa sea que deixalos no banco, que recordo que fai uns anos nos asustábamos do que tiñamos que pagarlle aos bancos por ter os cartos no banco, que xa era o colmo do colmos. Bueno, pois a verdade é que xa digo que este mundo en moitas cousas non ten moita explicación, polo menos desde un punto de vista lógico. Nada, manifestaremos a nosa oposición no pleno, pero xa lles digo que non a quedar sin aprobar. Nada. PSOE. Sí, eu recordo, a verdad, o primeiro ano que fixe un orzamento no Concello, cando o secretario me explicou a regla de gasto, le dije, que me estás contando? Pois, que me estás contando? Quero dicir que ben, o sea, quero dicir que é algo que non lle damos explicado aos ciudadanos. Bueno, concordo totalmente co que dixo a intervención de Bernardo. Bueno, é unha regla de gasto que temos que cumplir, que dificilmente é entendible por parte da ciudadanía a calquera que iramos explicar. Fágame reserva de voto. Moi ben. Algo intervención máis? Non. Bueno, está claro que aquí o que hai que nós temos que traer a cerrar o círculo que dixemos anteriormente, que é, por unha parte, o diñeiro que temos, sabendo que incumplimos a regla de gasto, unha vez que non temos débeda, unha vez que cumplimos estabilidade, a outra opción era quedarse con 20 millóns de euros e non repartilo entre entidades, entre concellos, entre a xente. Nos preferimos incumplir a regla de gasto, facer este plan económico, que a xente teña o diñeiro, e no caso, esperemos que haxa cordura, como decimos, e que efectivamente se aproben cando menos as inversións sostenibles, o cual xa eliminaría prácticamente o problema, e esperemos que efectivamente, no peor dos casos, pois o que vai a pasar é que se fan a liquidación e nos dan outra vez eses 20 ou 18 ou 20 millóns de euros que previsiblemente nos corresponderán da liquidación definitiva do 24, en plena congruencia co que nos correspondeu na do 23, e tendo en conta que hai un maior nivel de, bueno, que hai un maior nivel de recaudación, co cual debería ser algo máis todavía, pero bueno, pois o que se aproba, se isto se salva e levantan o tema e non incumplimos regla de gasto, poderemos fazer outra modificación e intentaremos que eses concellos que quedaron nesta un pouco tal salgan máis beneficiados, por suposto, e intentaremos efectivamente dar todo, e se non, pois teremos a triste realidade que non poderemos repartir 20 millóns, teremos no banco con deuda cero e estabilidade. Esperemos que así que non sea así. Bueno, pois moitas gracias. Vamos a votar. A favor? Os demais entendo que se reservan o voto, non? Vale. Bueno. Asuntos de urxencia non hai? Eran estos. Ahora, exactamente, serán asuntos de urxencia. Claro, bastantes asuntos de urxencia había, Sí, bastantes asuntos de urxencia había. Bueno, brillante conclusión. E rogo se pregunta se hai algunha. Sí. Dígame. Con respecto a... Bueno, que vai salir, creo que vai salir mañá, pero bueno, que se anunció na Xunta de Goberno Provincial a base reguladora da convocatoria para a confección da cartografía digital no rueiro municipal. É dicir, nos trasladan unha boa parte dos concellos dúas cousas. En primeiro lugar, a insuficiencia, digamos, da dotación da convocatoria, porque estamos falando de 100.000 euros. E, claro, isto nos dá lugar a que con máximo de 10.000 euros por concello non vai a poder afrontar máis que 10 concellos da provincia. E, por outro lado, tamén nos fan un traslado de que o plazo é moi insuficiente para chegar á documentación toda que se pide. Entón, nos trasladan que se podemos trasladar, digamos, esta comisión, se hai unha forma de aplazar, digamos, o plazo de convocatoria para, o sea, creo que está previsto que se publique mañá o pasado no boletín, está publicado, vale. Se hai algún tipo de aplazamiento para os concellos que se ven moi apurados para presentar a documentación. Simplemente, a ver, dicir que nos aquí fixemos esta dotación e sacámolo
como pues, así, moi importante, como un plan piloto, porque non sabemos efectivamente o que vai ir, excluímos as vilas tal, porque isto non chegaba a nada, non? E entendíamos que además debíamos darlle unha satisfacción aos concellos máis pequenos que teñen menos capacidade e demais. Bueno, un concello pequeno con 10.000 euros e algo que poña evidentemente que non é solamente o que poña a Diputación, creo que podría abordar en boa medida a numeración e a geolocalización, creo que sí, pero bueno, en todo caso é un plan piloto que se funciona, estamos todos de acordo, pois pues, ano se dota con maior cantidad e chegará en lugar da 10 a 30 ou as que sea, non hai ningún outro problema. Vale. Algo cousa máis? Non. Bueno, pois queda terminada a comisión. Vamos ca terceira das comisións, que é a Comisión de Cooperación, Infraestructuras e Medio Rural. E conforme a orden do día, pois no primeiro, como é habitual, está a ata da sesión anterior, a 19 de marzo, que se o mesmo, se non hai alegacións, dámola por aprobada. E aquí hai dous puntos, o segundo e o terceiro, que son dúas mocións. Empezamos por a primeira. Non, a primeira é a ratificación do convenio. A primeira ratificación do convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e a Federación Galega de Municipios, Provincias e Diputacións da Coruña, Lugones e Pontevedra en materia de emerxencias. Bueno, o convenio de urgés. Testo a palabra, non? Sí. Se non explico yo. Bueno, pois explico eu, vale, fago de portavoz eu agora do grupo, vale? Así tamén recobro sensacións. Nada, no, bueno, aquí, como saben, isto xa explicamos un poquinho anteriormente a petición do diputado do bloque, non? Bueno, trátase de ratificar o convenio que sustenta os GES nas 4 provincias. Xa digo, no caso da o convenio a Xunta de Galicia, pois a Xunta e o resto das diputacións pois decidiron non poñer un duro máis, non? Entonces, bueno, pois ratifica o convenio nos términos que estaba acreditados
e entonces teríamos os 11, neste caso Ourense, que é a que máis GES ten, que ten 11 GES, pois en concellos, xa digo, en moitos casos dos máis pequenos, que levamos soportando un aumento de costes que non ten reflexo no convenio e que agora non se recoñece, que son os últimos 4 anos, IPCs, aumentos de salarios, aumentos de gasto corriente e sobre todo tamén temas da antigüedade e demais, sentencia judicial, bueno, moitísimas cousas, non? Bueno, aquí hai algún alcalde máis que asume unha parte do que tiñera que apoiar os concellos, asume a Diputación, xa históricamente. E, ademais, neste caso, pois a petición, xa digo, dos diferentes concellos, e tendo en conta que aquí hai concellos moi pequenos que 40.000 euros lle valen a vida, bueno, nos valen a todos, pero lle valen a vida, pois entón o que acordamos foi distribuir, ou sea, facer estes 40.000 euros de achega para gastos corrientes como unha nominativa a todos os concellos que teñan GES, lógicamente, sin colores políticos, como só faltaría. E isto é a cuestión, aquí o que se trata é de aprobar o convenio, que é o convenio igual para todo Galicia, e ao outro, pois, é produto da modificación que non é objeto deste convenio, vale? Pero era para que o superan, vale? Venga, turno de intervencións, democracia, bloque. Nos vamos a apoiar esta proposta. Entendemos que efectivamente pois é millorable no que é a dotación para os propios GES, pero bueno, é o que hai, o acordo que se chegou a nivel galego e o que non podemos é quedarnos fora, evidentemente, non temos que intentar que isto sexa un mínimo de partida. O que decía antes, non deixa de ser curioso que a propia Deputación de Ourense, que é a que menos capacidade económica ten das 4 diputacións galegas, especialmente, curiosamente, a que menos aportación ten que facer Pontevedra que a que menos GES ten, non? Que está pois no doble do noso orzamento, pero bueno, é a realidade que temos e, por tanto, temos que afrontalo, porque, evidentemente, os que máis concellos temos somos Ourense, e os outros teñen menos concellos, e ademais moitos deles cubertos, como decía anteriormente, porque teñen máis de 20.000 habitantes e, por lo tanto, xa teñen os propios servizos de emerxencia obligatorios, porque así o marca a normativa, pero ademais tamén reciben financiación para eles, co cual estamos outra vez na mesma pescadilla que se morde a cola. Nada, iso é o que queríamos trasladar desde o Bloque Nacionalista. Moitas gracias. PSOE. Hola, boa tarde a todas e a todos. Gracias, presidente. Bueno, pois nos vamos a votar a favor, como non podría ser de outro xeito, pero sí que quero recordar algunha cuestión que xa se plantexou aquí tanto nas comisións como en pleno, con respecto a ese día a día que temos coa gestión dos grupos de emerxencia supramunicipales, en cuanto a que ás veces estamos dando paus de cegos en temas de criterios a seguir de prevención de riscos laborais, aínda que temos os asesoramentos externos de algunha empresiña que contratamos que tampouco a mellor sabe moito do tema, etcétera, etcétera. Acabamos no xulgado, bueno, como todos sabemos, estamos no xulgado unos e outros, eu estou vendo por aí que hai sentencias xa por todos os lados, non só cos do barco de Valdeorras. Entón, bueno, o plantexamento ese que xa fixemos noutras ocasións, de ver, non sei se a Diputación ou quizás a Xunta de Galicia, que o mellor debería de ser a Xunta, que nos marcara ese guía burros ou esa guía de criterios que deberíamos de seguir en cuanto a prevención de riscos, en cuanto a material co que hai que dotalos, a equipamentos, estou falando de equipamentos materiais, etcétera, porque ao final parece que cualquier resquicio que hai lles vale ou sirve para que nos leven ao xulgado e que, bueno, pois un xulgado diga e logo menos mal que ven outro que ás veces dice B e dice ben, ou dice mellor que decía o ano. En todo caso, pois que quede aí esa petición. Moitas gracias.
Pero dito isto, eu creo que nós é unha... Xo falamos entre a seguridade, eu creo que é o primeiro, ter coberto o mapa de emerxencias da nosa provincia, que é complexo, porque é moi dispersa e necesitamos efectivamente moitos efectivos. Eso, ter 11 GES, ter 4 parques de bombeiros, comarcais e demais, pois creo que dá unha boa cobertura, ter unha amplia rede que son, recordo mal, 67 agrupacións de voluntarios de protección civil, que tamén fan un traballo increíble. Eu creo que é unha das provincias máis dotadas nese momento por parte nosa, pois o que nos queda é complementar isto e non xogar ca seguridade dos veciños na medida posible, non? Bueno, pois nada, vamos a votarlo isto. Venga, a favor. Reserva, vale. Todos a favor menos... Vale. Vamos a continuación o 3, non? Moción do Grupo Socialista, esta sí que xa é unha moción, para a adopción do plan de prevención e control da Lexionela en colaboración cos concellos da provincia. Sí, Álvaro Vila. Sí, bueno, isto xa habíamos comentado xa algo no anterior pleno, de cando habíamos falado da financiación dos concellos e das comunidades autónomas e do Estado, onde reclamamos, e habíamos posto xa en manifesto un incremento máis de costos que non vai supoñer aos concellos ou a aplicación do Real Decreto 487/2022 do control da Lexionela. Os concellos temos que facer unha serie de modificacións nas infraestructuras para dar cumprimento ao mesmo, e nos acarrea tamén uns gastos nas analíticas tamén moito máis seguidas que estábamos facendo antes de continuo. Entonces, sin ler a moción, vou ler, digamos, os puntos de acordo onde creemos que se debe de alguna forma pois axudar os concellos neste gasto superfluo que vai ter, o superfluo non, pero añadido que vai ter. A primeira é crear un fondo económico específico, establecer liñas de axuda destinadas a facilitar a aplicación efectiva por parte dos concellos da provincia de Ourense do Real Decreto 486/2022 do 21 de xuño, por lo que se regulan os requisitos sanitarios para a prevención e control da Lexionela do Estado español. Este fondo buscará apoiar a adaptación e modernización das instalacións hídricas municipais, garantindo o cumprimento das normativas e mellorando a seguridade sanitaria das infraestructuras. E segundo, impulsar campañas informativas dirixidas á poboación en xeral e ao responsable das instalacións hídricas da provincia de Ourense, co objetivo de aumentar a concienciación e sensibilización sobre os riscos asociados á Lexionela e as medidas preventivas necesarias. Ademais, organizar cursos de formación específica para técnicos e persoal responsable das instalacións, facilitando os coñecementos e ferramentas precisas para unha correcta xestión e mantemento das mesmas co fin de minimizar os riscos sanitarios asociados. De momento, máis nada. Moitas gracias. Diego, nada. Benega. Sí, nada, eu aquí xa vou a expresar unha opinión persoal, xa non digo unha expresión do Bloque Nacionalista Galego, non? Ao final normativizannos tanto en tantísimas cousas que se fai tan difícil cumplir que a xente acaba non cumplindo nin as básicas. E non sei se me explico. Porque se agora mesmo se cumplira todo o que hai que cumplir, eu que non coñezo prácticamente casos onde se cumplira a legislación que se estaba agora mesmo en vigor, que houbera un problema. Donde houve problemas era donde non se estaba cumplindo esa legislación. Pero vamos un paso máis. E un paso máis, que o problema é que os que non cumplían anterior xa non vos digo nada para chegar a isto. E esa é a realidade, pero xa non o digo desto, antes falábamos de riscos laborais, eu é que ás veces digo, será mellor facer as cousas que hai que facer e que todos entendemos, porque ao final hai veces que hai tantas limitacións que ao final se saltan hasta o máis básico, porque total, como non vas a dar cumplir, e esas cousas, a verdade é que son complicadas, non? Neste caso, co tema da Lexionela, pois, especialmente, bueno, aqueles que temos piscinas, pabellóns, etc., pois a verdade é que a factura este ano vai o doble. Foi moi doado, fixo esa conta e salía o doble. Entón, bueno, se a Deputación ten a ben establecer algunha línea de axuda, pois perfecto, porque ademais isto sí que é unha competencia local e nos toca facelo, e se non, pois vamos a ter que asumilo porque non nos queda outra, porque van vir as inspeccións de sanidade e temos que ter efectivamente os filtros, microfiltros de non sei cuánto, e ademais que sean de plata, e grifos non sei cada canto para ver que efectivamente a auga sai aí, que houve que duplicar o número de grifos que tiñamos de toma de muestras, e, bueno, e todo así, non? E eu xa digo que o anterior é unha cousa da miña colleita, pero sinceramente eu penso que ata o de agora
nós en Allariz levamos uns cuantos anos gestionando piscina, pabellones, etc. Nunca houve ningún problema, nunca se detectou nada e cumplíamos a legislación establecida e ahora temos que cumplir esta nova, pero eu expertos tras Santa na Iglesia, ademais eu sei que está moi en boga, pero non vou eu a poñer aquí en dúbida que isto mellore o sistema, pero sinceramente tampouco sei se moito poderá aportar sobre o que xa tiñamos. O que sí temos claro é que vai aportar o doble de coste. Eso témolo absolutamente claro, porque as contas xa se fixeron, porque ademais hai que implementalo xa e efectivamente incluso conleva unha formación nova para os traballadores responsables, etc. A verdade é que ao final, ás veces, pois isto... E despois é difícil trasladar aos veciños que che vai salir máis cara a tasa da piscina, porque é que todo isto suma e ao cabo do ano suma moito diñeiro, non? Esa é a realidade que temos e bueno, e é complicado de escapar dela. Non, moitas gracias. Pois moitas gracias. Patricia Torres. Nada, bueno, nos limitámonos a facer unha reserva de voto para o pleno, para, bueno, estudiar un pouco máis a moción, pero, bueno, dende logo, sempre a normativa está constantemente cambiando, pero nunca se marcan directrices ou elementos que podan axudar non a adaptar as instalacións e demais pois as novas normativas. Entón, sempre recae todo nos concellos, que xa temos bastante e ainda temos máis. Nada máis, gracias. Ok, perfecto. Álvaro, alguna intervención máis? Non? Nadie máis? Nada. Bueno, entonces vamos a votar. Sí. Non é un chascarrillo, que foi unha realidade. A raíz do que estaba comentando Bernardo, unha conversa con un técnico de un organismo da Xunta de Galicia, non vou dicir nin nombres, e me dice que están pensando en eliminar a auga quente das súas instalaciones. Así de sencillo. Decimos morremos de éxito con tanta legislación. Bueno, vamos logo a votar a ver de que o pleno, a ver se ainda falamos algunhas cuestións, se podemos chegar a un acordo. O de crear un fondo, pois, claro, o que é, se creamos un fondo non nos sacámoslo de outro sitio. Pero bueno, tampouco, se el pueblo quiere crear el fondo, pois non hai problema. Que vamos a facer? Vamos a ver, eu creo que o fondo tiña que crear quen marca a lei, non nós, pero bueno, o problema é que ao final metese os concellos e os concellos efectivamente temos o problema. Entonces, aquí tamén vos digo unha cousa, que isto non é solamente por concellos, os privados isto tamén lles afecta e moito, porque claro, evidentemente todas aquelas instalacións privadas que teñen uso de auga quente en carácter público cumplen esta mesma normativa e tamén lle supón un incremento sustancial, lógico, como a nós, vamos, ni máis ni menos. Moitas gracias. Vamos a votar. A favor? Os demais entendo que nos reservamos o voto, non? Non. Mocións de urxencia aquí non hai. Errou se preguntas, hai algunha? Non. Dime. Sí, grazas. A estado 0102, a que sai de Xunqueira da Envía. Agora asfaltouse, non? Sí, asfaltouse. Algo avanzamos. O que pasa é que eu pediría que os técnicos se achegaran hasta ali, seguro que xa se chegaron, non? Pero que o revisen un pouco, porque o que me trasladan e o que puiden ver, porque, bueno, xo quedou ao lado da Allariz e achegueime hasta ali, non? Entón, aí o problema é que antes efectivamente había unha pedra moi grande que xeneraba un problema por unha pendente moi pronunciada, pero para solucionar ese problema esa pedra sí que se retirou, e iso está ben feito, non? Iso quitouse, pero incrementáronse moitos taludes laterais. Antes había como unha especie de cuneta e agora hai como un sobrelevado, incrementáronse moitos taludes laterais nunha zona de bastante pendente e non se creou, non se puxeron biondas de protección nin nada, co cual agora queda bastante perigosa cara aos lados. Ao mesmo tempo, esa estrada antes estaba en aglomerado e agora pasou
había bicapa que somente se usamos na provincia de Ourense, eu confeso que no noso concello tamén o usamos, porque ao final resulta máis barato, aínda que a longo seguro que resulta máis caro, pero ao final vale usando porque é o que podes facer nun momento dado, non? Entón aquí isto, claro, estaba con unha capa de rodadura bastante boa, porque era aglomerado, e ora pasou a un bicapa con moita gravilla, que eso, coa pendente que ten, máis estas caídas que ten ora cara aos laterais, a verdade é que eu entendo que a vontade era boa de reducir a perigosidade, pero ao mellor a obra non conqueriu os obxectivos plantexados. E comentaba na anterior reunión que había un problema de acceso ás piscinas e ao cemiterio. Este problema mantense, a verdade é que, bueno, poden vostedes ir ali a comprobalo, non é unha cuestión, decía antes o señor presidente que o medible non é opinable, podese chegar ali e ver que efectivamente a pendente que quedou non é minimamente razonable para unhas instalacións, ademais, que non estamos falando dun uso puntual, porque tanto as piscinas como o cemiterio pues, teñen un uso bastante habitual, non? E despois fíxose unha operación que eu creo que está ben feita, pero que habría que sinalizar. E explícome, xusto nas dúas entradas da ponte, dun lado e do outro, fíxose unha especie de rebaixe para evitar que a auga chegue á ponte. Pero claro, fíxose o rebaixe que, para que nos entendamos, sería como o paso elevado que se suele facer, non? De paso de peós, pero a inversa, cara abaixo. Claro, chegas ali, non está sinalizado, a auga, efectivamente, evacua ben, porque estes días que choveu tanto, a auga non chegou a quedar na ponte, pero cando levas un susto a entrar na ponte importante, porque o rebaixe ese non está sinalizado de ningún xeito, entón vas a velocidade que además da pendente que ten, vas a velocidade que baixas desde arriba, e de repente vais a chochan, e, bueno, xa digo que, ao millor, a idea está ben, porque efectivamente impide que a auga chegue hasta a ponte, pero habería que buscar unha fórmula de sinalización para que a xente non sinta o coche desestabilizado, porque eso pues, ten a súa perigosidade. Esta era o que quería trasladar. Vale, pois xa se recolle, xa trasladamos aos técnicos que vayan ali a intentar sonar o máximo posible. Vale, queda finalizada a comisión.
A ver, boa tarde. Vamos, despois deste receso, a seguir cas comisións e concretamente vamos a seguir ca Comisión Informativa de Políticas Sociais. Desenvolvendo o orden do día, no primeiro punto, como sempre, acta da sesión anterior. Se non hai alegacións, dámola por aprobada. Non hai, por lo tanto, aprobada. E no punto 2, a moción do Grupo Socialista para a adopción dun plan integral contra a silicose da provincia de Ourense. Quen ten a palabra aquí? Vale, pois... Boas tardes a todos e a todas. Vamos a ver, sin pasar a ler a moción que tende a todos e que despois se discutirá no pleno, sendo unha enfermedade que afecta fundamentalmente as zonas do Barco de Valdeorras e a zona de Verín, pois o que presentamos son unha serie de propostas que se podrían intentar levar a cabo para conseguir unha melloría en estes casos. En primeiro lugar, en colaboración coas autoridades sanitarias, avanzar cara á creación dun rexistro provincial de enfermedades profesionales que inclúe datos específicos sobre os casos de silicosis, a realización de estudos epidemiolóxicos para identificar sectores de risco e zonas prioritarias, así como facilitar exámenes médicos gratuitos e periódicos para traballadores expostos a sílice con vistas a mellorar a detección cedo do andazo e xerar datos precisos para diseñar políticas efectivas. Segunda, en colaboración coas instancias acaídas, promover a adopción de protocolos de seguridade laboral para empresas en sectores de alto risco, como a minería, canterías, construcción, subvencionar a adquisición de equipos de protección individual de alta calidad, incentivar a instalación de sistemas de ventilación e aspiración en espazos de traballo con pó de sílice, establecer auditorías laborais regulares para verificar o cumprimento da normativa de seguridade con vistas a reducción e exposición dos traballadores e prever novos casos de silicosis. Terceira, instar a Consellería de Sanidade a creación dunha unidade de especialidade de enfermedades pulmonares ou ocupacionais no Hospital Comarcal de Valdeorras, dispor de especialistas no devandito centro médico e garantir a gratuidade de tratamentos médicos que incluen a rehabilitación respiratoria e asistencia psicolóxica para pacientes con silicosis e facilitar acceso ás axudas económicas a persoas con silicosis incapacitante para brindar unha atención integral e mellorar as condicións de vida dos afectados. Cuarta, poñer en marcha campañas informativas dirixidas a empresarios, traballadores e sociedade en xeral sobre os riscos da exposición ao pó de sílice, organizar obradoiros e xornadas formativas e distribuir material didáctico sobre as medidas de protección e dereitos laborais. Quinta, facilitar asesoramento xurídico gratuito a traballadores afectados pola silicosis para reclamar os seus dereitos, que poden incluir indemnizacións e compensación, exixindo das empresas que contraten seguros específicos para cubrir enfermedades profesionais relacionadas co sílice. Sexto, establecer colaboracións con universidades e centros de investigación para avanzar no coñecemento da silicosis e promover solucións científicas e tecnolóxicas que minimicen o impacto da exposición ao sílice. Sétima, abrir líneas de axuda para a modernización de canteiras e obradoiros artesanais para incorporar equipos que reduzcan a emisión de pó, promovendo dinámicas laborais que den prioridade á saúde e sustentabilidade do sector para preservar a actividade económica e avanzar cara á protección dos traballadores. Moitas gracias. Moitas gracias. Turno de intervención para os diferentes partidos. Nada. Benega. Sí. Boa tarde. Bueno, pois, tendo en conta que a silicosis é unha enfermedade considerada laboral, e sobre todo en países desarrollados, parece mentira que a estas alturas a silicosis non este erradicada, parece mentira. Fundamental, creo que a protección e a prevención. As dúas cousas moi unidas. Nos vamos a facer reserva de voto neste caso, pero estamos de acordo ca moción, como decía o meu compañeiro Bernardo, non vai a ser por nós que non pase a moción, estudiaremos con deteñemento, pero, vamos, ainda que agora vamos a facer reserva de voto, podedes contar no pleno con o noso voto favorable. Moitas grazas, nada máis. Moitas gracias. Rosendo. Sí. Espera, dalle. Solamente teño que alabar o grado de confianza que teñen tanto os autores desta iniciativa PSOE como acabo de ver o BNG, que efectivamente a prevención é o básico e o mellor tratamento, pero que sexa a Diputación a que teña que poñer prevención dunha enfermedade laboral, porque é unha enfermedade laboral. Iso quer dicir, fala moito a confianza que merece esta Diputación
para entrar aquí. Por suposto, o argumentario, chapó, porque é así, pero ainda reservando o voto, eu doulle a confianza, as gracias pola confianza que merecemos desde a Diputación para tratar a prevención e a protección dunha enfermedade profesional. Bueno, moi ben. PSOE, segundo turno. Sí, bueno, pensar que realmente isto é interesante para todo o mundo, é interesante para as persoas afectadas, evidentemente, é interesante para o empresario que si contrata a alguén con 20 anos e aos 30 e tantos anos empeza a ter problemas, evidentemente, e é interesante para a Xunta de Galicia, para a Consellería de Sanidade, porque esta xente é unha xente con unha enfermedade crónica e, entonces, evidentemente, os gastos van a ser moito menores en estas cosas. Gracias. Segunda, bueno, Democracia entendo que non, BNG tampouco, Rosendo, PP. A prevención desta enfermedade é básica e aforraría moitos cartos a todos, non só aos empresarios, senón a sociedade en xeral. Por eso sigo dicindo que, sendo tan importante esta enfermedade profesional, que sexa a Diputación a que entre en liza, porque eso demostra a confianza que temos o que teñen da Diputación. Moi ben, pois nada, vamos a votar, non? Venga, a favor? Os demais entendemos que nos reservamos o voto todos os grupos, sí? Vale. Moi ben. Vale, no punto 3 do orden do día desta comisión temos a moción do Grupo Popular para a mellora da atención e integración co obxectivo de colectivo, de integración do colectivo inmigrante na provincia, con especial atención á poboación venezolana. Ten a palabra a portavoz Patricia Torres. Gracias, presidente. Bueno, neste caso, pois esta é unha moción que traemos en parte porque hai un plantexamento de entidades sociais que atenden, neste caso, a migrantes e tamén a colectivos, especialmente, neste caso, manifestamos o venezolano pola situación sociopolítica do país que está facendo que teñan que vir e veñen masivamente a nosa provincia. É certo que a nosa provincia necesita que veñan persoas da fora, é así, por un tema demográfico é importante, por un tema tamén laboral, necesitamos man de obra, e as persoas, pois, a media para poder obter os permisos de residencia de traballo son mínimo 2 anos. Entón, que fai esta xente durante 2 anos? Si non ten capacidade para poder traballar, non ten un contrato laboral para poder alugar, diferentes entidades que visitamos, por exemplo, este ano, que fan traballo, neste caso cos migrantes, teñen pisos, pero non poden ter as persoas 2 anos vivindo neses pisos. Entón, iso dificulta moitísimo a supervivencia e, por tanto, tamén, dende un punto de vista humanitario, digamos que estas persoas que son seres humanos, que están escapando do seu país, que moitas veces teñen unha formación altamente cualificada, é mellor que non falen porque é complexo centrarse. Teñen xente que ven con altas cualificacións e formación que a veces chegan aquí e non poden desenvolver o seu traballo ou teñen que incluso vivir de maneira moi precaria. Como humanos non podemos permitir iso. Sumado, ademais, a que hai unha auténtica mafia, non só en Ourense, senón en toda España, que se dedican pois a vender as citas coa policía, utilizan robots para poder captar esas citas e despois vendenas en redes sociais, e xente desesperada paga por citas que realmente son gratuitas. E isto está verificado porque incluso o propio sindicato da policía o reconoce, que están traballando para ir detrás da xente que se dedica a facer isto. Entón, bueno, sumado a todas as carencias, a necesidade de poder buscar a maneira de sobrevivir aquí, de poder conseguir o permiso de traballo, o permiso de residencia, pois o que fai é que se encontren nunha situación moi complicada e, dende logo, nós non podemos mirar ao outro lado. Hai que intentar que isto cambie. E a lei que se vai a plantexar agora, que se vai a entrar en vigor en breve, pois os colectivos a fixeron, neste caso, denuncias, incluso presentaron documentación para que non vai adiante, porque en vez de ser
un adianto e un atraso, igual que o tema da homologación dos estudios, que tamén é moi lento, e é verdad que este é o país da burocracia, cada vez máis burocracia, cando en outros países é moitísimo máis áxil. E sigo dicindo, necesitamos destas persoas para darlle unha volta ou mellorar esa pirámide invertida que temos na nosa provincia, e sobre todo en certos sectores nos que principalmente se asentan pois as persoas que veñen da emigración, como pode ser a hostelería, o sector sociosanitario, a construción, o tema tamén do sector transportes, que realmente necesitan man de obra, e estas persoas por non teñen a capacidade, inda que teñen a vontade, e moitas veces a formación non poden facelo porque carecen da documentación correcta. Eu creo que se podrían facilitar os trámites para, neste caso, pois que fora todo moito máis fácil. De momento nada máis e gracias. Moitas gracias. Democracia? Non? BNG? Boa tarde de novo. Bueno, chámanos a atención no BNG o de especialmente o colectivo venezolano. Eso chámanos un pelín a atención, vale? Non vamos... eu recoñezo personalmente, incluso podría facer miñas as túas palabras, Patricia, porque na sociedade actual, e máis en Ourense, que sendo unha cidade estrictamente de servizos e unha provincia de servizos, moitos deles, especialmente aqueles sociosanitarios, están ocupados por persoas inmigrantes. E realmente eu creo que neste momento non poderíamos vivir sin o aporte desas persoas, deses traballadores. Hai que regular a súa situación e hai que facilitar a súa integración, por suposto. Nunca vamos a decir o contrario. Nunca dixemos o contrario desde o BNG e intentamos sempre favorecer aquela integración que considerábamos que era estrictamente necesaria. Porque, dito o anterior, dito que están ocupados, vamos a simplificalo incluso. Ocupan postos de traballo que ninguén queremos facer. Esa é a realidade que temos ca poboación inmigrante e que lle estamos dando moita entrada porque os necesitamos. Realmente hai que decir que os necesitamos. Necesitámolos a eles e necesitamos os seus fillos e as súas fillas. Porque sin eles vamos a unha sociedade pensionista e que non vamos a ter quen contribuya as nosas pensións de aquí a uns anos. Esa é a triste realidade que temos. En cuanto á sociedade inmigrante, para o BNG non facemos diferenciacións, que é realmente un pouco que nos, vamos a decirlo, nos choca no encabezado. Vale, no resto, prácticamente de acordo. Ahora mesmo, pois o mesmo que ca moción do Partido Socialista, vamos a reservar voto, non para dar unha sorpresa no pleno, porque non se trata deso, pero, bueno, pois para estudiar un pouco e ver se somos capaces de chegar a un acordo co Partido Popular, se presentamos algunha emenda e demais. Pero que teña clara esta comisión que o BNG está a favor da integración do colectivo inmigrante por todo o que se reflicte aí nesa exposición de motivos que acaba de facer o Partido Popular na súa portavocía. Con isto nada máis. Reservamos voto hasta o pleno. Moitas gracias. PSOE. Gracias, presidente. Bueno, pois nós tamén vamos a reservar o voto. En todo caso, sí que hai que decir que Galicia sempre foi un pobo emigrante. Non sei se habrá nesta mesa alguén que non teña algo de relación coa emigración. Seguro que prácticamente todos ou o 99%, non? E, bueno, alá onde fomos, pois, ou onde foron as persoas relacionadas con algún de nós, pois tuveron que adaptarse ás circunstancias que ali había, tuveron que conseguir o papeleo como as normas do país así o implicaban e, evidentemente, pois sí que é certo que os venezolanos agora mesmo pois están nunha situación ou están chegando aquí, sobre todo aquí a provincia de Ourense en cantidades grandes, pero tamén chegaron noutro momento de outras nacionalidades. Hai que recordar que na provincia, pois non sei, pero nos ali en Valdeorras hai máis de 40 nacionalidades. Concretamente no Concello do Barco hai censados de máis de 40 nacionalidades. Entón, evidentemente, pois, eu creo que hai que tratar a todo o mundo pois, con un mesmo raseiro. E logo, eu creo que tampouco nos podemos esquecer de que hai uns 5.000 menas en Canarias que están menores non acompañados. Bien,
que están pendientes e que Galicia solo nos pedían ou nos piden que traíamos a 300, é dicir, tampouco é unha cantidad tremenda que se nos está pedindo, se lle están poñendo moitos impedimentos. Por lo tanto, bueno, pois eu creo que hai que xogar con moitos máis parámetros dos que só aparecen na moción, e eso que nos chamou tamén un pouco a nosa atención, que se centrara só nese colectivo. En todo caso, o noso vai a ser a reserva de voto de momento de cara ao pleno do venres. Gracias. Bueno, segundo turno de intervencións, Patricia Torres. Non se centra non só nos venezolanos, faise atención especial nos venezolanos porque, entre outras cousas, as asociacións venezolanas póñense en contacto connosco para poñer en manifesto que esa normativa que vai entrar en vigor é todo o contrario, en vez de beneficiar vai ir contra. Pero bueno, tampouco hai problema por eliminar incluso ese nome que quede a inmigración, que nos consideramos que en este caso entran todos, é dicir, de feito nos puntos de acordo non se fai diferenciación. Pero bueno, simplemente pois que a realidade a que é, yo que dicía ela, efectivamente, eu non quise ser tan directa, pero moitas veces ocupan postos que ninguén quere, e moitas veces son xente de alta cualificación que veñen acostumbrados a outros traballos e aquí acóllense o que hai, que aquí pois non se quere, e aquí vos que somos todos persoas que pertencemos a concellos, cada vez é máis complicado topar xente para traballar nos concellos. É unha cousa increíble, case hai que pedir de favor que a xente se anote as contratacións de Aprol Rural ou de SAF e antes era todo o contrario, antes había unha convocatoria para brigadas de incendio, para contratación de brigadas, para o tema do SAF, había moitísima xente nas listas e agora case hai que rogar. Entón, necesitamos que regulen a súa situación. E se efectivamente que Galicia é un país, ou neste caso unha comunidade que emigrou, eu son filla da emigración, eu nací en Venezuela, imagínate, pero non eran as cláusulas de agora, é dicir, nada que ver, ahora é moito máis difícil, pero sobre todo eu creo que unha vez que cumplen certa normativa hai que facilitar, porque sobrevivir nun país como hoxe, co nivel de gasto que hai 2 anos, sin documentación para poder traballar nin nada, é complicado. O que estamos fomentando incluso é que se traballen ben, cando realmente non é o adecuado. Había que intentar facilitar. E hai xente que son non só é o pai ou a nai, é que veñen con familia tamén. Entón, bueno, e o tema dos menas, a Galicia corresponde nos unhos, e a outras comunidades que son ben potentes, veñen puxeronlle ben pouca cantidade de menas, é dicir, que eu creo que, sí, 300 sí, pero porque non lle poñen máis a Cataluña, que teñen máis industria, teñen máis capacidade. É que máis capacidade, e incluso se o pos en porcentaxe coa población, eu creo que nós que non chegamos aos 3 millóns, e en Cataluña hai ben máis millóns, pois igual había que facer un reparto un pouco máis equitativo, igual que o Partido Socialista pide equidade nas nominativas, sabramos que lle dicir ao goberno que tamén aplique o mesmo criterio. De momento, nada máis, gracias. Que non é pouco. Segundo turno, bueno, xa, segundo, sí. Sí, segundo. Deo nada, BNG, sí. Unha cousiña solo, porque Patricia decía que non se facía referencia ao grupo venezolano nos acordos, direche que no punto 6, nas últimas líneas sí que se fai o papel positivo do colectivo venezolano no reforzo demográfico da economía. Vale. Vale. É o problema. Vale, desde o noso punto de vista sí que é importante non facer diferencia entre migrantes dun país ou migrantes de outro. Non por non respetar o colectivo venezolano, que é igual de respetable que o colectivo mozambiqueño, o colectivo chinés ou veña de Katmandú, me da igual. Vale, pero non facer diferencia na migración. Grazas, nada máis. Moitas gracias. PSOE. Bueno, pues entonces nada, dúas cousas, ¿no? A ver, o do colectivo venezolano aquí é por unha cuestión numérica, simplemente, pero non hai ningún problema, sobre todo, en eliminarlo da parte dispositiva. Non é o obxectivo hai que vir cunha moción política, vale? Traise unha cuestión real, efectivamente aquí, quen nos
traslada ou quen máis está sufrindo este problema, incluso moitas veces descendientes de nosos, de galegos e demais, é o que nos trasladan esta cuestión, pois efectivamente non veñen en manada mozambiqueños, nin veñen indios, nin veñen de outros lugares, veñen venezolanos ahora mismo, é o que máis veñen. Pero non, si é o problema para na parte dispositiva non hai ningún problema, eliminas a referencia ao colectivo venezolano e acabouse. Antes non o dixen. Pero é que hai máis de 9.000 venezolanos en estes momentos na provincia dos que están, digamos, contabilizados, pero hai moita máis xente que está sin contabilizar. Entonces é un colectivo bastante importante porque hai concellos que non chegan a esos habitantes, a maioría. Entón estamos falando de que é un número moi importante e que ademais eles achegan a nós para plantearnos pues, a problemática que se están encontrando. Perfecto, vale. Bueno, pois entonces votamos. Se non hai unha intervención máis, venga, a favor. Os demais entendo que se reservan o voto, sí. Vale. Moción de urxencia non hai. Se preguntan se hai algún. Non. Bueno, pues entonces queda terminada esta comisión. Bueno, pues vamos ca penúltima das comisións previstas para o día de hoxe, que é a Comisión Informativa de Turismo, Termalismo e Medio Ambiente. No orden do día, como sempre, no primeiro punto a acta anterior, que como sempre, se non hai novedade, ou se non hai reclamación, queda aprobada. Vale. No punto 2, a moción do BNG sobre a explotación de recursos naturais e minerais de Ourense. Palabra, sí, señor Puga. Pois moi boa tarde. Bueno, o tema dos recursos naturais de Ourense xa temos debatido varias veces na Deputación Provincial, non? Porque efectivamente é un recurso importante que temos, non? Claro, o motivo de ter presentado esta nova moción pois ven ao fío das últimas informacións ao respecto da declaración estratégica da mina do ADE, non? En Beariz. E, por tanto, por iso, na exposición de motivos resaltamos, bueno, o que nos consideramos que ven a ser tal cual se está facendo este tipo de decretos ou acordos de declaracións de zonas estratégicas ou de minerais estratégicos, pois queremos poñer en evidencia de que non deixa de ser unha fórmula de expoliación dos nosos recursos. A ver, vou poñer un exemplo, non, aquí non se cita, pero vou poñer un exemplo que a señora alcaldesa de Carballeda entende perfectamente. En Carballeda, en Valdeorras, hai un recurso, deso temos falado abondosamente, o tema da pizarra, non solamente en Carballeda, que no seu momento, que ten un impacto ambiental indudable, non? Pero que ten un retorno económico importante para a comarca, tanto a nivel de creación de emprego, como ao mesmo tempo de retorno económico dos impostos que se xeneran ali, non? E iso é importante. E sobre todo porque está, sobre todo ao principio, feito por empresas de capital propio, de aquí. Que acontece con eso? Tamén poñemos na exposición de motivos o exemplo desa xigafactoría que Iberdrola parece ser que ten decidido poñer en marcha, que ven a ser unha central reversible entre os Encoros do Vao e do Cenza. Bueno, nós estamos de acordo con que tendo esos recursos deben ser explotados, pero que trasladamos a necesidade na parte resolutiva, a necesidade de que eses proxectos, en primeiro lugar, non deben ser, cando se fagan as propias concesións, non deben ser permitido o que se denominan agora empresas de enclave, que son
empresas de capital foráneo, moitas delas capital de investimento, que montan unha sociedade, unha empresa X, neste caso non é, pero bueno, podría serlo, que veñen aquí, aproveitanse dos nosos recursos e aquí non queda nada. Porque, en realidade, ligado directamente á explotación, no caso da xigafactoría de Iberdrola, os empregos simplemente van a ser mentras se fai a obra, para meter a tubaxe, do resto xa non vai xerar emprego ningún, e no caso da mina de Doade, pois van ser moi escasos, non? Pero que, encima, ese lignito que non pode, hasta onde eu sei, nin ser tratado no Estado español, porque só unha parte que hai dous tipos de lignito, o blanco e o que é en pedra, que é este caso, teñen que ser extraídos, porque van en mineral duro, teñen que ser extraídos en outras partes, incluso de Europa, que hasta onde sei, a única empresa que se dedica a facer esa transformación para que quede puro litio é en Alemanha, non? Pero é que nin tan siquera a esa declaración de produto estratégico implica a posta en marcha de unha empresa como pode ser a fabricación de baterías aquí no noso país. Xa non digo nin tan siquera no entorno máis inmediato, que fixaimos onde é, en Doado, un sitio moi necesitado, non, de desenvolvemento económico, máis alá de migración, claro. Esa fábrica de baterías vai ir para o sur, non se vai vir aquí, non? Por tanto, nas propostas que nos facemos, pois por un lado, o que plantexamos é que ese tipo de proxectos nos estamos de acordo en que se poñan en marcha sempre cando teñan un retorno económico para as comarcas. Na segundo punto, o que plantexamos é a necesidade de que esa declaración de materias primas teñen que ser un ben estratégico sometido e controlado pola administración pública e, sobre todo, que xa non é solamente que haxa un retorno en postos de traballo, senón que sobre a propia explotación haxa un retorno económico, non? Que nos plantexamos que cando menos o 20% do rendimento económico que sale deses proxectos quede no noso territorio, quede no noso país. E aí é unha forma de financiar tamén as nosas administracións públicas. E, desde logo, o terceiro punto, pois como non pode ser de outra maneira, que supoño que neso estamos todos os grupos políticos de acordo, en exixir as máximas garantías medioambientais, non? Porque o peor que nos pode pasar xa non é solamente que se extraigan os nosos recursos minerais, senón que, ainda encima, pois se contaminen os recursos, neste caso, sobre todo, a auga, non? Bueno, pois, como está aí exposto, basicamente o que queremos é trasladar o debate e como acordos, tendo en conta que boa parte xa non solamente da transformación hidroeléctrica e das extraccións mineiras, sino tamén por os fotovoltaicos que nos virán aí e os eólicos que nos están aí tamén, pois que sirva para que o modelo de explotación enerxética no noso país varíe e que non sexa, xa digo, unha simple, que non sexamos única e exclusivamente unha sociedade no que os nosos recursos son expoliados, non? Turno de intervencións por grupos políticos. Democracia non, PSOE. Gracias de novo, presidente. Bueno, pois nos prácticamente estamos de acordo ca casi totalidade do que se nos plantexa na moción do BNG. Dende logo estamos vivindo uns tempos nos que parece que queremos volver, ou que alguén quere volver ao colonialismo, porque realmente esa é a situación, é dicir, o que interesa ahora mismo é a economía vía terras raras, vía metales estratégicos, etcétera, etcétera, e estamos vendo como certos países ou certos dirixentes pois teñen esas reminiscencias na súa cabeza e se teñen que asaltar algún país lindante o asaltan e fuera ou se plantexan asaltalo. En todo caso, sí que é verdad que Europa se está quedando atrás ou se nos estamos quedando aí un pouco nunha situación de impasse cando son outros os que están levando, bueno, pois os que polo menos suministran a casi todo o mundo cos seus produtos e nos, dende logo, pois tamén teremos que participar da riqueza que temos. E esa participación pois ten que implicar que donde se extraiga algún produto, pois que ese beneficio tamén redunde nesa zona onde se extrae, neso estamos todos de acordo. O que sí é certo é que no momento en que se implante cualquier proxecto, pois
evidentemente as garantías medioambientais e as garantías todas de todo o proceso que teña que levar esa implantación hai que cumplilas a raxatabla, e as declaracións de impacto ambiental, como vimos en algún caso, por desgracia, que se colleron con pinzas, pois levaron a que algunha explotación que estaba empezando ou que tiña un aspecto que parecía que iba a futuro, pois como podía ser a de Viana do Bolo, a de Coltán de Viana do Bolo, pois aí se quedou porque a declaración de impacto ambiental e o non cumprimento coas medidas ou coas garantías medioambientais foi suficiente para que un xulgado declarase que aquelo non podía seguir e que ademais foi así, Mari Carmen, o xulgado así o declarou. Así o declarou, ainda que digas que non. En todo caso, pois era estábase creando unha ilusión nunha comarca, estábase generando unha vía de salida económica para unha comarca, cando ao mellor se lle houbera exixido a esa empresa inicialmente máis do que se lle exixiu, pois se houbera implantado o que tiña que haber implantado, ao mellor neste momento esa explotación estaba funcionando. En todo caso, o noso voto na comisión hoxe vai a ser a abstención ou a reserva de voto e no pleno trataremos de aportar algo máis. Moitas gracias. Bueno, pues moitas gracias. Marical. Sí, señor Puga, é bon falar de minería. Algúns levamos falando deso preto de 40 anos. E a verdade é que a minería pois, ha traído un progreso importante tamén nesta provincia. Para min, o principal retorno económico, o máis importante é que os veciños e a xente da zona poda aportar un salario a fin de mes. É que ese retorno redunde en pequenas empresas, talleres, profesións liberales e isto. A verdade é que unha moción densa. Hai que recoñecer que casi cada línea dá para reflexionar. Non sempre ben, para reflexionar non sempre ben. Polo tanto, vamos a seguir reflexionando ata o día do pleno e permíteme que reservemos o voto e ese día con maior tempo e maior datos podemos dar unha resposta a esta moción. Gracias. Moitas gracias. Segundo turno de intervencións. Ben, Non, nada especial. Simplemente a raíz un pouco do que decía Tino, efectivamente esa reflexión que tiña que facer a Unión Europea, que fixo no seu momento derivada da crise económica, despois a posterior pandemia do ano 2020, tiña o seu interés, porque efectivamente nos demos conta que a pandemia de que éramos un continente moi dependente de fora, sobre todo da China, non? Pero non só da China. Entón, en aquel momento falouse, e de feito aí os fondos Next Generation en boa medida viñan a corrixir ese eiva que tiñamos na Unión Europea para tratar de facer unha economía máis competitiva e, por tanto, ligar máis a produción aos territorios. Xa, pero que a realidade é que parece ser que non vai por ese camiño. A realidade acabamos constatando que os 140 ou os 960.000 millóns de euros, casi 1 billón de euros, que se puxeron en marcha, que levaránse gastado, pois non sei, o 75% dos fondos Next Generation, en realidade serviu relativamente pouco para iso, cando menos. Bueno, pois é unha reflexión que está aí e que supoño que con todo este tema do novo mundo arancelario deberíamos ter máis presentes aínda, non? Si esta moción sirve incluso para poder dar algunha pincelada sobre o asunto, estupendamente. Moitas gracias. Democracia non, PSOE segunda intervención non, Mari Carmen non. Vale. Bueno, perdón, Pepe. Vos a confianza. Vale. Bueno, pues entonces votamos. Venga, a favor. E os demais entendo que todo o grupo nos reservamos o voto, non? Vale. Nada, simplemente bueno, eu adianteime, non sei se no BNG ten algún problema. Perdón. Na reunión de traballo que tuvemos sobre o plan estratégico da estación de montaña de Manzaneda, que se corriga na acta que quen asistiu a esa reunión foi este diputado e non Álvaro Vil. Corrixido xa, vale.
Sí. Outra pregunta. Sí. Temos dos. Sobre cales foron ou van ser os criterios de reparto dos 2050 compostadores adquiridos pola Diputación a través dun contrato de máis de 140.000 euros. Son os técnicos de medio ambiente, os de sempre, pero bueno, preguntamos a Peco e lle contestamos, vale? Vale. Agora mesmo de cabeza non sei, son os criterios que se utilizaron técnicamente. Perfecto, xa lle contestamos. Posteiros. Vale. Bueno, pues queda terminada esta comisión. Vamos ca última das comisións previstas para o día de hoxe, que é a Comisión Informativa de Cultura, Educación, Deportes e Mocidade. Bueno, pues, aquí en principio sencilla, no sentido de que primeiro solamente ten primeiro punto a aprobación da acta da sesión anterior, a ordinaria do 19 de marzo, como sempre, se non hai alegación dámola por aprobada. Moción de urxencia non hai. E rogos e preguntas, os que teñen. Sí. Eu teño unha referida aos premios Rodolfo Prada. A ver, entregáronse, eu creo que foi o 2 de abril ou 1 de abril, creo, no? Este ano. Os do ano 2024. Foron os do ano 2024. E as bases do 2024 establecían un prazo de presentación de candidaturas a 5 de abril, é dicir, pasou un ano desde que se pecharon as candidaturas hasta que se acabaron concedendo e entregando. No, entregarse, sí. Estaba fallado xa. Como é que xa fallado, entregado e pagado os premios e todo, simplemente foi a entrega? No, entrega, paso de entrega. O xurado reunise as candidaturas presentadas en un plazo, posteriormente reunise o xurado, falla o premio e iso é un acto formal de entrega. Digo que inicialmente, o sea, ese plazo do que fala é para a presentación de candidaturas. Unha vez presentadas as candidaturas, reuniuse o xurado. Non me lembro ahora exactamente cando foi, pero foi pola primavera, pues, un par de meses despois do remate de presentación de candidaturas, máis ou menos, creo recordar, fallouse o premio e o acto formal de entrega si se fixo ahora, pero é simplemente o acto formal, digamos que toda a mecánica do premio foi pechada con anterioridade. No, con cargos orzamentos do ano pasado. De feito, para este ano xa se convocaron as bases para o concurso do ano 2025, que vai con cargo o ano 2025. O único que se retrasou foi o acto formal de entrega de premio. Vale. A outra pregunta é, no 2023 non encontrei na web ninguna información sobre o 2023, non houbo, é que non está... Houbo, sí. Levase facendo ininterrumpidamente dende hai creo que 8 anos, se non me equivoco, 8 ou 9 anos. Pois deste no, do 2023 non encontrei información. Agora mesmo non... Bueno, pero como vou votando... Si, faráselle chegar, o sea, está a información, non se preocupe. E despois tamén casi un robo, mellor, non? Da Escola de Artes e Oficios trasládanme que a xente que fixo a matrícula, na propia matrícula explícase que é imprescindible asuntar os justificantes de pago que teñen que entregar en man, que teñen que traer aquí, bueno, a escola terán que levar, que non pode ser vía digital, non sei se é así. O amigo que me traslada unha persona das que se apuntou xa que temos que entregar presencialmente os justificantes de pago. Descoñezo esa cuestión concreta, mirarei no e digo yo porque descoñezo a cuestión. Eu entendo que haberá posibilidade de presentalo de outro xeito, pero descoñezo non... Digo, porque se é así, habrá xente mellor de fora que ten que vir a perfeito por ter o justificante, quedase un pouco extraño. Mirarei no para exactamente.
Boas tardes de novo. Recentemente se concedeu unha subvención de 100.000 euros para a Fundación Ramón González Ferreiro para a obra de rehabilitación da granxa Valverde en Allariz, tal e como se recolle no convenio asinado entre esta Fundación e a Diputación de Ourense para a súa cesión, o adxudicatario da cesión asumiría os gastos de conservación e mantemento. Non está este proxecto de rehabilitación incluído nesa obriga do convenio da cesión? Pois non, a granxa cando se cedeu non estaba en boas condicións, entonces o que se acordou é facernos esas obras e logo correr o gasto. Non estaba en condicións de ser utilizada. Vale, moitas gracias. Sí, unha cuestión sobre o campo de fútbol, me imagino que non terá aquí información suficiente, o campo de fútbol de Viana. A finales do ano pasado aprobarase unha modificación orzamentaria con 125.000 euros para a dotación total. Ahora vai nesta modificación 150.000, o Concello creo que ten que aportar 50.000, pero creo que o proxecto eran máis de 500.000 euros, é dicir, que aínda queda unha cantidad por aportar. Porque en total, se sumamos esas tres cantidades, nos dá 325.000 euros. Entón, a cuestión é se aí xa se acaba ou esa é a cantidad total. Me imagino que ahora non ten ese dato. Non, sí, vamos a ver, no tema dos campos de fútbol, o acordo que chegamos con todo o mundo é hai unha cantidad tope que son 500.000 euros, o máximo en 3 anos. Hai proxectos que non chegan aos 500.000 euros, hai proxectos que superan os 500.000 euros, evidentemente superan os 500.000 euros, pois alá cada quen que se pague esa cantidade, e hai outros que non, Baside, por exemplo, é un cambio de chan únicamente, son 100 e pico mil euros, outros son de 200, de 300, máis ou menos depende como sexan, pero o tope serían ese diñeiro. Efectivamente, habría o compromiso, como nos outros casos, de chegar a ese tope. Efectivamente, pois a partir de aí, se é máis, pois o tope que fai esta Diputación é iso, para todos. Xa, pero bueno, en todo caso, ahora mismo estaríamos en 325.000, claro, non sei, eu tampouco. Sí, pero a ver, pero 325.000, efectivamente, se efectivamente se presenta e se ejecuta por unha cantidad, ou solicita unha cantidad maior, con ese tope, por no siguiente modificación meteríase a cantidad que falta, para terminar ese proxecto como os demais. Aclarado. Vale. Venga, gracias. Mais, non? Bueno, pois moitas gracias a todos. Temos por terminada a tarde.